Ben, pois boa tarde a todas e a todos. Antes de dar comenzo a esta sesión plenaria do pleno ordinario de maio, quería facer, en primeiro lugar, moi breve, un agradecemento pois a toda a corporación, tamén pois todos os concelleiros e concelleiras durante todo este tempo, pois a verdade é que estiveron dando o callo e senón tamén pois mostrando o seu apoio. Tamén, por suposto, pois a veciñanza de aquí de Bergondo, pois porque excepto pois algúns que ou algunhas, a verdade é que creo que o comportamento foi exemplar, non? E espero que así siga sendo para realmente poder sair todos, que esta desescalada que a tomen tamén con moito tino, non? Dar as gracias tamén aos traballadores e traballadoras municipais, porque a pesar de estar con teletraballo, a verdade é que o traballo máis gordo foi saindo. En especial tamén facer unha referencia pois aos servicios sociais, ao servicio de axuda en fogar principalmente, esa xente que estuvo a pé de liña, non? A policía local, a Garda Civil e tamén pois unha maneira moi especial tamén o voluntariado municipal, que ademais con motivo desta crise se reforzou, e tamén a Protección Civil. Creo que non me queda ninguén, pero quería, pois así dun xeito tamén breve, pois agradecer a todos o seu compromiso durante todo este tempo. E agora, se non lles se molesta, faremos un minuto de silencio, xa que estamos tamén por todas as víctimas, non solamente do COVID, sino as víctimas de Bergondo, que durante este tempo pois non puideron ter un funeral como sería o habitual. Ben, moitas gracias. E agora sí, imos co primeiro punto da orde do día, que a aprobación se procede das actas das sesións ordinarias do 30 de xaneiro e a extraordinaria do 7 de marzo. Algúnha manifestación? Enténdense, por tanto, aprobadas por unanimidade. O punto número 2 é a dación de conta da resolución número 344 do 24 de marzo sobre a vocación de competencias da Xunta de Goberno Local e outras medidas organizativas polo estado de alarma. Ben, a Alcaldía Presidencia, o 24 de marzo, editou a resolución 344 a vista do Real Decreto 463-2020, polo que se declara o estado de alarma e a súa modificación levada a cabo polo Real Decreto 465 e debido ás circunstancias excepcionais provocadas pola crise do coronavirus, resolveu primeiro unha aplicación do establecido no artigo 10 da Lei 40-2015 para os efectos de facilitar a actividade municipal sen menoscabo de exercicio das competencias correspondentes, suspéndese as xuntanzas ordinarias da Xunta de Goberno Local e aboco coas competencias que lle tiña delegadas por resolución 771-2019 de 21 de xuño publicada no Boletín Oficial da Provincia 121 do 28 de xuño. Segundo, suspender o pleno ordinario correspondente o día 27 de marzo, que se celebrará unha vez que se levanten as medidas extraordinarias contidas no Real Decreto 463-2020 14 de marzo, polo que se declara o estado de alarma e as súas prórrogas. A convocatoria do pleno ordinario farase previa consulta cos grupos políticos municipais. Terceiro, os servizos municipais rexerase polas instruccións ditadas por esta alcaldía, número 2 e número 3 de 2020, publicadas no portal de transparencia municipal, así como por calquera outra que se les transmita polo correo corporativo. E cuarto, a presente resolución será efectiva dende o día seguinte da súa asinatura e será publicada no Boletín Oficial da Provincia, debendo dar conta ao pleno na primeira sesión que este celebre, que con posterioridade a mesma serán notificados aos membros da Xunta de Goberno Local consonte o previsto no artigo 114 do Real Decreto 2568 de 28 de novembro de 1986. Ben, pois damos conta.
O punto número 3 é a dación de conta da resolución da alcaldía 354 do 26 de marzo sobre a aprobación e recoñecemento de facturas. Damos conta, teñen a documentación, incluso que se lles adiantara por correo cando foi o momento da aprobación do expediente. O punto número 4 é a dación de conta da resolución número 468 sobre a aprobación do listado de abogados pertencentes ao Concello de Bergondo polos servicios de abastecemento de auga, saneamento e depuración actualizados a 31 de decembro. Damos conta. O punto número 5 é a dación de conta da resolución número 314 sobre a aprobación dos proxectos modificados de reforma de instalación de iluminación pública no lugar de Raxás e de reforma de instalación de iluminación pública no lugar de obra de Paño en Bergondo, incluídos no pós-2020. Pequenas modificacións que houve que actualizar como requerimentos da Diputación, que apenas variaban. O punto número 6 é a dación de conta da sentencia do TSG, do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, recaída en apelación no recurso 7.112, sobre recoñecemento de desequilibrio económico na concesión do servicio de abastecemento de augas, sumidoiros e depuración de augas residuais. Bueno, en este caso, dase conta a sentenza número 327, 2019 de 4 de decembro, recaída no recurso de apelación número 7.112, 2019, procedimento ordinario 255, 2017 do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, pola que se falla que debemos desestimar e desestimamos la apelación interpuesta por vía cogestión integral de Aguas de Galicia SAU contra a sentencia desestimatoria de 6 de junio de 2019, dictada por el Juzgado de lo Contencioso número 3 da Coruña, en el procedimiento ordinario 255-2017 contra acuerdo del Ayuntamiento de Bergondo de 9 de octubre de 2017 sobre denegación de la petición de reconocimiento de desequilibrio económico en contrato de gestión de servicio público, entrega en funcionamiento de instalaciones depuradoras, sin hacer especial imposición de costas de la apelación. Notifíquese a las partes, haciendo saber que la misma no es firme, que contra ella puede interponerse recurso de casación, según lo establecido en el artículo 86 siguientes de la Ley Reguladora de la Jurisdicción Contencioso Administrativa, luego de su modificación operada por la Ley Orgánica 21 de julio de 2015, que modifica la Ley Orgánica 6.1985 por las personas y entidades referidos en el artículo 89.1 de la Ley Reguladora de la Jurisdicción, con observancia de los requisitos y dentro de los plazos que en él se señalan. Damos conta. Teñen tamén a sentencia completa tamén na súa disposición. O punto número 7 é a dación de conta da sentencia tamén do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, recaída en apelación no recurso 7.150 de 2019 sobre abono de facturas impagadas pola taxa por prestación do servicio de abastecemento de aguas, sumidores e depuración de aguas residuais. Aquí dase conta a sentenza número 337 de 18 de decembro de 2019, recaída no recurso de apelación 7.150 de 2019, procedimento ordinario 204 de 2018, do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, pola que se falla. Por todo lo expuesto en nombre del Rei, por la autoridad que le confiere la Constitución, esta sala decidió desestimar el recurso de apelación interpuesto por el Ayuntamiento de Bergondo contra la sentencia de 5 de septiembre de 2019, dictada por el Juzgado de lo Contencioso número 3 de La Coruña, en el procedimiento ordinario 204-2018, y no imponer costas. Teñen tamén a documentación. O punto número 8 é a dación de conta do informe de avaliación do cumprimento de obxectivos que contempla a Lei Orgánica 2/2012, resultado suministro de información correspondente ao cuarto trimestre de 2019 e ao primeiro trimestre de 2020. Damos conta. O punto número 9 é a dación de conta do informe sobre o cumprimento da Lei de Morosidade do terceiro e cuarto trimestre de 2019 e do primeiro trimestre de 2020. Damos conta. O punto número 10 é dación de conta da liquidación do orzamento do ano 2019. Ben, por la Alcaldía Presidencia, mediante a resolución do 27 de febreiro de 2020, dito esta resolución 242-2020, por la que se establece, en virtud do establecido no artículo 191
polo que do Real Decreto Legislativo 2/2004, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, procedese a elaboración da liquidación do orzamento municipal do ano 2019, previo informe de intervención municipal, polo que sendo competencia esta alcaldía a súa aprobación. Polo que resolvo, primeiro, aprobar a liquidación de gastos e ingresos do orzamento deste Concello correspondente ao exercicio 2019 e que mostra o seguinte resultado no exercicio. Resultado orzamentario, exercicio 2019, conceptos por operacións correntes, vou a ler os totais do resultado orzamentario, 1.410.843,86 euros. Por operacións de capital, resultado orzamentario negativo, 1.221.630,26 euros. Total de operacións non financieras, resultado orzamentario 189.213,60 euros. Activos financieros, resultado orzamentario negativo 1.800,99 euros, que coincide co total de operacións financieras. O resultado orzamentario para o exercicio en positivo un total de 187.412,61 euros. Os axustes, créditos gastados financiados co remanente de tesourería para gastos xerais, 1.585.871,48 euros. Desviacións de financiación negativas, 280.091,25 euros. Desviacións de financiación positivas do exercicio, 434.369,17 euros. Total de axustes, 1.431.593,56 euros, que dá un resultado orzamentario axustado de 1.619.006,17 euros. O estado remanente de tesourería é o seguinte: fondos líquidos na tesourería, 7.402.789,75 euros, delitos pendentes de cobro totais, 17.105,34, obrigas pendentes de pago, 325.304,5, partidas pendentes de aplicación en negativo, 19.176,86 euros, remanente de tesorería total, 7.075.414,18, exceso de financiación afectada, 28.455,28, remanente de tesourería para gastos xerais, 7.046.958,90 euros. Delitos e obrigas pendentes do exercicio 2019, delitos pendentes de cobro 0, obrigas pendentes de pago 325.304,5 euros, remanentes de crédito comprometidos 1.955.468,78 euros e non comprometidos 2.018.387,66 euros. Segundo, dar conta ao Pleno Municipal desta liquidación correspondente ao exercicio 2015 e que se remita a copia da mesma a Administración do Estado, Ministerio de Economía e Hacienda e a Comunidade Autónoma en consonancia co establecido co previsto nos artigos 193.4 e 193.5 do Real Decreto Legislativo 2/2004, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Moi ben, pois damos conta, por tanto, da liquidación. O punto número 11, dación de conta dos reparos de intervención municipal do ano 2019 o abeiro do disposto no artigo 218 do texto refundido da Lei de Facendas Locais. Expresamente tamén damos conta dos reparos, dos que, por certo, vimos de comentar na Comisión de Contas que acabamos de rematar agora. O punto número 12 é a dación de conta do incumprimento da regla de gasto o abeiro do disposto na Lei Orgánica 2/2012 de 27 de abril de Estabilidade Orzamentaria e Sostenibilidade Financiera. Damos conta, comentaremos despois xa no PEF. O punto número 13 é a dación de conta do informe de control interno o abeiro do artigo 37 do Real Decreto 424 do 2017. Damos tamén conta. E o número 14 é a aprobación do Plan Económico Financiero 2020-2021. Ben, a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno na xuntazo a 21 de maio de 2020 ditaminou favorablemente e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. O artigo 12 da Lei Orgánica 2/2012 de 27 de abril de Estabilidade Orzamentaria e Sostenibilidade Financiera establece no seu apartado primeiro que la variación del gasto computable de las corporaciones locales no podrá superar la tasa de referencia del crecimiento del Producto Interior Bruto de medio plazo de la economía española. No apartado 2 de este artigo aclárase o concepto de gasto computable aos efectos previstos no apartado anterior, recollendo determinados axustes no apartado 4 deste artigo 12.
O artigo 12.3 atribui ao Ministerio de Economía e Competitividade calcular que a taxa de referencia de crecimiento del Producto Interior Bruto de medio plazo da economía española de acordo con la metodología utilizada por la Comisión Europea na aplicación de su normativa. A taxa así descrita quedou establecida para o ano 2019 no 2,7%, segundo o acordo do Consello de Ministros do 20 de xullo de 2018, onde se establecen os obxectivos de estabilidade de 2019-2021 e o límite de gasto non financiero do Estado para 2019. Con ocasión da liquidación do orzamento correspondente ao ano 2019, aprobada por resolución da Alcaldía 242 do 27 de febreiro de 2020, a Intervención Municipal emitiu informe de avaliación do cumprimento da regla de gasto, no cal se pon de manifesto que daquela liquidación se produciu un incumprimento da regla do gasto regulado no artigo 12 da Lei Orgánica, cun gasto computable total de 5.944.905,33 euros, excedendo en 1.377.953,47 euros o límite computable máximo. O artigo 21 da Lei Orgánica 2/2012 establece que en caso de incumprimento da regla de gasto, a Administración incumplidora formulará un plan económico financiero que permita o cumprimento da mesma no ano en curso e no seguinte, debendo ser presentado ao Pleno da Corporación para a súa aprobación no prazo de un mes dende que se constate o incumprimento. En base anterior, esta Alcaldía formulou o Plan Económico Financiero sinalado o 26 de marzo de 2020. En base ao anterior, visto o informe da Intervención Municipal, presentou ao Pleno da Corporación o Plan Económico Financiero para o período 2020-2021 para a súa aprobación formulando o seguinte proposta de acordo. Primeiro, aprobar o Plan Económico Financiero para o período 2020-2021, derivado do incumprimento da regla de gasto regulado no artigo 12 da Lei Orgánica 2/2012, 27 de abril de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera con motivo da liquidación do exercicio orzamentario 2019. Segundo, proceder a publicación dun anuncio no Boletín Oficial da Provincia para a súa exposición pública durante un prazo de 15 días hábiles a efectos da presentación de reclamacións. Transcurrido o prazo sen a presentación das mesmas, queda automáticamente elevado definitivo o presente acordo segundo disposto no artigo 23.4 da Lei Orgánica 2/2012 de 27 de abril de Estabilidade Orzamentaria e Sostenibilidade Financiera en relación co artigo 169 do Real Decreto Legislativo 2/2004, polo que se aprobou o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Terceiro, unha vez aprobado definitivamente, publicarase no Boletín Oficial da Provincia o texto íntegro do plan a efectos informativos en cumprimento disposto no artigo 26.1 do Real Decreto 1463 de 2 de novembro de 2007. E cuarto, proceder ao envío do mesmo aos órganos competentes da Administración Estatal e Autonómica segundo proceda por exigencias da normativa reguladora de estabilidade orzamentaria. Ben, dábamos conta anteriormente do incumprimento da regla de gasto, e isto é o que motiva precisamente que traíamos a pleno, que teñamos, ademais que traer a pleno, un plan económico financiero. Como lles comentaba outro día na Comisión Informativa, a pesares de ser un concello pois que cumple co resto de magnitudes e que está nunha boa disposición económico-financiera. Cumplimos con estabilidade orzamentaria, sostenibilidade financiera, débeda comercial, pero efectivamente incumplimos ca regla de gasto. Lles decía tamén que nos últimos anos non se incumpliu coa regla de gasto, palabras coloquiais por los pelos, pero que este ano sí se incumple, e que o motivo de incumplir coa regla de gasto é precisamente facer uso dos remanentes que ten o Concello de Bergondo e facer o uso a través dos suplementos de crédito. A lei non contempla que eso sea excusa para non facer un plan financiero, pero que sí permite, e de feito aconsella, facer un plan económico financiero sin medidas, como tamén lles explicaron. A parte positiva de todo isto é que imos a incrementar o límite do gasto computable tamén para os vindeiros exercicios, polo menos para estes dous vindeiros exercicios, xa que o plan económico financiero é para 2020 e 2021, e o que se deduce tamén dos informes de intervención e do propio plan é que haberá que estar pendientes tamén do uso desos remanentes e dos suplementos de crédito. Esperemos tamén que chegue a prórroga para que poidamos facer uso das obras financieramente sostibles e que nese caso xa non computen, pero en todo caso creo que este ano tamén é un caso excepcional e seguramente se darán esas pautas. Este plan, que ademais se enviou modelo borrador á Xunta a tutela de entidades locais, pois xa conta co visto bo, independentemente de que yo teremos que mandar unha vez se aprobe, se así o ten a ben este pleno, pero sí, conta coa súa aprobación, xa que un pouco se seguiron as súas directrices.
Polo tanto, xa digo, a parte boa é que ao final nos beneficia, pero que sí que é certo que un concello como o noso, bueno, non solamente o noso, calquer concello na situación financiera como o noso se ve nesta situación que teñen que facer plans económico-financieros sin medidas. Os habituais son os plans económicos en donde hai restriccións, en donde hai medidas pois como poden ser a contención do gasto, o incremento dos impostos, ou etc. Neste non hai ningunha desas medidas, simplemente, bueno, pois que teremos que tamén controlar o uso dos suplementos, o uso dos remanentes a través dos suplementos nestes dous exercicios, pero en principio, xa digo, incluso pois pinta ben, por falalo tamén, dicilo tamén así dun xeito coloquial, e bueno, e menos mal tamén que pode pintar ben, pois porque seguramente faremos uso máis que nunca tamén desos remanentes, que xa o facemos, non? Pero na situación na que estamos, pois aínda máis. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Bien, si incumplimos otro año también la regla de gasto, podemos también vernos obligados a tener esas medidas, ¿verdad? É que este plan xa é para 2 anos. Bien, sí. De acuerdo. Entonces, este año va a ser difícil porque seguramente tendremos muchas prórrogas, se verá todo con más manga ancha seguramente. Pero... Tampouco non o podemos adiantar, porque a día de hoxe, de feito, traemos despois un suplemento de crédito a pleno en donde tampouco se di nin que vayamos a incumplir nin que non vayamos a incumplir. A día de hoxe non se pode tampouco adiantar ata que se fai a liquidación definitiva. Este ano haberá unha execución do orzamento do 2020 diferente. Haberá partidas que estaban previstas no orzamento cando se aprobou e que non se van a poder executar, e que en cambio teremos que executar outras que estamos de feito executando e facendo outro tipo de gastos e inversións tamén, o sea que, bueno, é moi difícil adiantalo. Y también era muy difícil prever que nos iba a ocurrir esto, ya que estábamos ahí casi incumpliendo otros años, y si tirábamos más este año, eso no se veía venir, no se podía ver venir, no se podía prever. Pero que aínda que se prevera e aínda que se vaya a incumplir a regla de gasto, vale, pois se incumple ao final a regla de gasto, pois se incumplirá, pero eso non é óbice tampouco para deixar de facer inversións e de utilizar os remanentes, porque o motivo é a utilización dos remanentes. Ya, pero tampoco a costa de cualquier cosa, porque estamos hablando que hay un riesgo de que si seguimos incumpliendo, si no nos controlamos, si seguimos incumpliendo, nos pueden llegar con medidas que sea precisamente no utilizar los remanentes. Vale, pero esa é a medida, o sea, utilizar o remanente ao final dá a consecuencia de non utilizalo. Que facemos? Non utilizalo? No, utilizarlo con cuidado, por eso le decía, era muy difícil prever que si estábamos por los pelos otros ejercicios, este podía caer. Pero mire, estamos incumprindo por unhas magnitudes bastante grandes e non por eso imos deixar de facer uso dos remanentes. Distinto será se xa con un plan económico-financiero seguimos incumplindo, por suposto, claro, eso sí, pero sin un plan non sería o normal, non tendo ningún informe desfavorable de intervención nin moito menos. O uso dos remanentes a través dos suplementos é precisamente a fórmula que ten o Concello de poder seguir facendo as inversións. Bueno, sí, yo se lo dije también en la comisión, hay otra fórmula que es no tener que tirar tanto de los remanentes incrementando los ingresos de este ayuntamiento. Y entonces non tiramos dos remanentes e seguimos engordando a conta do banco. No, al revés. Usted lo que tiene que tener es más ingresos para poder hacer más gasto, ¿no es así? No, porque o gasto computable xa lle explicamos outro día que viña do ano 2012 e ese era o límite do gasto computable. Claro, ¿por qué? Porque tenía el presupuesto prorrogado durante 2 años. ¿No tuvo también el presupuesto prorrogado? Y eso también nos impedía... Temos o límite do gasto daquele exercicio. Claro. Temos aquel límite de gasto daquele exercicio. Insisto, se non... O que vostede plantexa é non utilizar os remanentes incrementando os ingresos. Os ingresos, de feito, este ano se incrementan pois xa o ano pasado, e este ano se incrementaron nun millón de euros, en máis dun millón de euros a través de subvencións precisamente do IDAE, para inversións fortes, é dicir, que se están incrementando igualmente os ingresos do orzamento municipal. Pero eso non será óbice para que os recursos que ten o Concello se deban e se poidan utilizar con sentido, pero que se utilicen, insisto, e non engordando unha conta do banco. Vamos. Bueno, el voto va a ser abstención. Ten a palabra o voceiro do BNG.
Ben, pola nosa parte, pois sempre fomos favorables á utilización do remanente na medida que se nos, bueno, que a lei nos permitise. Entonces, visto que é por eso, porque hai que realizar o plan económico e que non nos conleva ninguna medida, bueno, ninguna medida visto así e tal, pois o noso voto vai a ser favorable. Ten a palabra o voceiro da Alternativa dos Veciños. Sí, voto favorable. Ben, queres o voto de todos? Ana? Ben, votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Enténdese, por tanto, aprobado o plan económico financiero. O punto número 15 é a modificación do orzamento do 2020 mediante suplemento de crédito. Ben, a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno ditaminou favorablemente o pasado 21 de maio, propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Elaborado o expediente sobre modificación de crédito do estado de gastos do orzamento municipal para o actual exercicio 2020 mediante a forma de suplemento de crédito por importe de 333.689,49 euros para facer fronte ás obrigas a cargo desta corporación relativas o capítulo 6 correspondente a gastos de investimento e tendo en conta establecido na documentación obrante no expediente previo informe de intervención municipal, presentarse os créditos que se pretenden modificar desglosados por aplicación orzamentaria xunto coa súa financiación. Con respecto á suspensión de plazos administrativos, a disposición adicional terceira do Real Decreto 463/2020 14 de marzo, polo que se declara estado de alarma da xestión para da situación de crisis sanitaria ocasionada polo COVID, establecía a suspensión de términos e plazos de todo tipo para a tramitación de procedimientos de entidades del sector público. Pero esta citada disposición adicional terceira foi modificada polo Real Decreto 465/2020 17 de marzo, quedando o apartado cuarto coa seguinte redacción. Sin perjuicio de lo expuesto en los apartados anteriores, desde la entrada en vigor del presente Real Decreto, las entidades del sector público podrán acordar motivadamente la continuación de aquellos procedimientos administrativos que vengan referidos a situaciones estrechamente vinculadas a los hechos justificativos del estado de alarma o que sean indispensables para la protección del interés general o para el funcionamiento de los servicios básico de los servicios. Coa tramitación deste expediente trátase de garantir a protección do interés xeral por unha cuestión de seguridade pública e a continuación do bo funcionamento dos servizos básicos, dado que o proxecto de renovación de iluminación pública está subvencionada polo IDAI con fondos europeos FEDER, o que traducirase nun importante aforro enerxético e prevención da contaminación para o Concello, ademais do interés en reactivar a contratación pública municipal. Esta alcaldía, ademais, segue a interpretación efectuada por a Secretaría General de Financiación Autonómica e Local, que considera que o disposto no artigo de disposición adicional terceira do Real Decreto 463/2020 os termos que se suspenden e os prazos que se interrompen dos procedementos administrativos en curso son os que están regulados de forma directa ou indirecta na Lei 39/2015 de 1 de outubro do procedimento administrativo común das administracións públicas e os prazos que se suspenden ou son para a tramitación dos procedementos administrativos que se encontran nese ámbito. Ao ser unha medida excepcional non pode ser obxecto de aplicación extensiva, engade que o procedimento de elaboración e aprobación dos presupostos ou das súas modificacións non é un procedimento administrativo común, senón un procedimento específico que regula o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, polo que podemos entender motivadamente que os prazos deste expediente non quedan suspendidos e na súa consecuencia proponse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, tramitar este expediente para garantir a protección do interese xeral por unha cuestión de seguridade pública e a continuación do bo funcionamento básico dos servizos, dado que os proxectos de renovación de iluminación pública está subvencionado polo IDAE con fondos europeos FEDER, o que traducirase nun importante aforro enerxético e prevención da contaminación para o Concello, ademais de interés en reactivar a contratación pública municipal, o vello disposto no punto cuarto da disposición adicional terceira do Real Decreto 463/2020. Segundo, aprobar a proposta de modificación de crédito baixo a modalidade de suplemento de crédito por importe total de 333.679,49 euros, debendo ser incrementados os créditos correspondentes ás aplicacións orzamentarias que se detenen a continuación e polo importe reflectido. Aplicación orzamentaria 342.632.00, concepto orzamentario, inversións de reposición edificios deportivos, consignación inicial 20.000 euros, consignación definitiva logo do incremento 54.972,55 euros. Aplicación orzamentaria 165.619.00, concepto inversión de reposición alumbrado público, consignación inicial 61.272,65,
Consignación definitiva, logo, das modificacións, 1.250.579,84 euros. O total de capítulo 6, a totalidade do crédito, a consignación de de 333.679,49 euros. O financiamento desta modificación de créditos proposta realízase con cargo ao remanente líquido de tesourería co seguinte desglose. Remanente líquido de tesourería a esta data 5.545.699,93 euros. Remanente empregado noutras modificacións 1.501.258,97 euros. Superávit orzamentario 113.930,16 euros. Cantidade que se precisa empregar neste expediente 333.679,49 euros. Diferencia cantidade de remanente sobrante 5.212.010,44 euros. Remanente empregado por riba do superávit 1.721.018,30 euros. E remanente total empregado en modificacións 1.834.948,46 euros. Consecuentemente, coas modificacións acordadas, o orzamento de 2020 orzamento por capítulo de gastos queda como segue nas súas consignacións definitivas. Capítulo 1, gastos de persoal 2.132.493,56 euros. Capítulo 2, gastos en bens correntes e servizos 3.844.066,66 euros. Capítulo 4, transferencias correntes 275.647,66 euros. Capítulo 6, inversiones reais 3.536.986,13 euros. Capítulo 8, activos financieros 22.000 euros. Totais de consignación definitiva de orzamento de gasto 9.811.194,1 euros. Terceiro, que se continúe a tramitación do expediente con inmediata exposición ao público durante 15 días hábiles no boletín oficial da provincia no tabuleiro de edictos da sede electrónica do Concello de Bergondo. Cuarto, que non suposte que non se presenten reclamacións contra o mesmo considerarse definitivamente aprobado, debendo cumprirse en ambos trámites a publicación no boletín oficial da provincia no tabuleiro de edictos da sede electrónica do Concello de Bergondo. E quinto, remitir copia do expediente á Administración do Estado e da Comunidade Autónoma. Ben, pois este primer suplemento que se trae a pleno, como xa se di na proposta, para dous temas. Un que xa veu ao pleno o ano pasado, que era o arranxo do peche das pistas tanto en Fiobre como en Ouces, cuestión que non se poido ao final executar no exercicio 2019 porque faltaba unha autorización. A pista de Ouces encontrase no ámbito para que teña que autorizalo Augas de Galicia, unha autorización que tardou un pouco pois porque tuvo que ir á exposición pública. Son destas autorizacións que ao final tardan bastante e non chegou hasta este ano, e ademais chegou, xa digo, neste 2020. Ben, unha vez que temos as autorizacións, como lles comentaba outro día, convén tamén xa facelo para que non caduquen. A parte tamén da cuestión da seguridade que aquí se nomea expresamente. Esos son 34.000 euros. E 299.000 son a parte que nos toca poñer, digamos, pues así tamén coloquialmente, de poñer ao Concello na subvención que nos otorga por segunda vez tamén o IDAE, unha subvención que tamén veu a pleno no seu día, que lles comentábamos, e que coa que prácticamente, bueno, pois teríamos todo o Concello, pois prácticamente todo pasado a LED, e incluso tamén pois co reforzo de liñas, de cadros e demais. Esta subvención foi concedida unha vez que fixéramos xa a aprobación do orzamento do 2020 no mes de decembro. Veu uns días máis tarde, de feito, e por eso non se consignou tampouco esta cantidade no propio orzamento, como digo. Polo tanto, e dado que agora pois estamos a piques de que nos entreguen os proxectos definitivos, que os proxectos definitivos se executan, se redactan, mellor dito, unha vez que temos a concesión definitiva da subvención en base ás memorias presentadas, pois, insisto, unha vez que ahora nos presenten os proxectos e que teñamos tamén as autorizacións necesarias, bueno, pois empezaremos coa licitación o antes posible, pero bueno, tardará aínda tamén algún tempo. Non creo que antes do mes de setembro, entre unha cousa e outra, vai a comenzar esta licitación, pero bueno, en todo caso, cando todo o expediente este completo, se iniciará esta
esta licitación. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Nada, estamos conformes, voto abstención. Ten a palabra o voceiro do BNG. Nada, como decía no punto anterior, bueno, somos favorables á utilización do remanente na medida do posible. O do IDAE xa é lógico e as outras obras tamén nos parecen correctas, o sea que o noso voto vai ser favorable. Ten a palabra o voceiro da Alternativa aos Veciños. Voto favorable. Ben, por tanto, votos a favor da proposta. Espera que nos falta Lorena. A favor? No. Ah, vale, entendín. Vale. Votos a favor, entón, outra vez? Ben. Votos en contra? Abstención? Ben, enténdese, por tanto, aprobado. O punto número 16 é a aprobación do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal Adicional 1-2020. Ben, a proposta da alcaldía, o ditame da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno foi favorable, propose ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Vista circular da Deputación Provincial da Coruña relativa á comunicación da aprobación das bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal 2020 de outubro de 2019, no que se comunicábase e así mesmo as bases do bendito Plan Único publicadas no Boletín Oficial da Provincia número 208 do 31 de outubro. Tendo en conta que polo Pleno Municipal en sesión extraordinaria de 18 de decembro de 2019 acordouse, entre outros, de cooperación ás obras Que dá para nada, para moi pouco. Non sei despois como os servicios sociales querrán hacer con eso, si serán vales de comida, si serán para pagar luz e agua, non sei como han pensado que van a repartirlo. É que isto non é un reparto así, isto é un ingreso na caixa, digamos, municipal, que o que fai é incrementar as partidas. Non hai que facer ningún tipo de diferenciación e o que hai é despois que xustificar que se teñen gastado estes 16.000 euros neste tipo de axudas, que a día de hoxe xa están xustificados incluso solamente cos fondos propios municipais, e o que facemos é liberar fondos nosos, que non vai a ser o caso, pero bueno, que podería ser liberar os fondos nosos para outras partidas de servicios sociais, precisamente, bueno, pois podendo xogar con esas partidas. Poderíamoslo ter todo imputado á emerxencia social e nada a EPIs, daría igual, entonces os EPIs os teríamos que comprar nos con fondos propios. Ao final é un incremento de recursos na caixa municipal e que se pode xustificar perfectamente con esta diferencia que estamos, o sea, con esta proposta. Es evidente e seguramente hará falta máis, pois que non me parece unha gran aportación por parte da Diputación. Por agora estou de acordo con vostede en que por agora é unha cantidade pequena. Eu tamén espero que haxa máis aportacións do plan único ao longo do ano. Agora, efectivamente, é pouco. Bien, entón non se votou a favor e tamén se va a manter el voto a favor en la comisión. Ten a palabra o voceiro do BNG. Nada que apuntar en este punto, o noso voto vai ser favorable. Ten a palabra o voceiro da Alternativa aos Veciños. Nada que comentar. Ben, votos a favor da proposta. Enténdese, por tanto, aprobada por unanimidade. O punto número 17 é a aprobación do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal Adicional 2-2020. Ben, a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno ditaminou favorablemente en xuntanza do 21 de maio o seguinte acordo e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Vista a circular da Deputación Provincial da Coruña relativa á comunicación da aprobación das bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal 2020, que se mencionamos anteriormente, e que otorgaban ao Concello de Bergondo 366.358,22 euros, tendo en conta que polo Pleno Municipal en sesión extraordinaria do 18 de decembro de 2019 acordouse, entre outros, participar no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos
da Deputación Provincial, cuxas bases se coñecían e aceptaban na súa totalidade, aprobar o plan complementario do ano 2020 no que se incluían investimentos financieramente sostible de mellora de camiños co aglomerado asfáltico ou rega asfáltica nas parroquias de Cortiñán, Bixoi, Guísamo, Bergondo, Roi, Santa Marta de Babío, Lubre, Uces e Moruxo, cun importe de 839.245,77 euros IVA incluído, e vistas as bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación aos servizos de competencia municipal post-2020 para a regulación do POS adicional 1-2020 para gastos sociais extraordinarios derivados do COVID e POS adicional 2-2020 para gastos correntes e investimentos financieramente sostibles publicadas no Boletín Oficial número 66 do 5 de maio, e vista circular da Deputación Provincial da Coruña sobre a aprobación da modificación desas bases reguladoras relativa ao POS adicional 2-2020 para gastos correntes e investimentos financieramente sostibles, na que se comunica a asignación do POS adicional 2020 ao Concello de Bergondo por importe de 116.427,62 euros. De acordo co anterior, propónse ao Pleno por ditame da Comisión Informativa a adopción do seguinte acordo. Primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación aos Servizos de Competencia Municipal POS adicional 2-2020 da Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da checa provincial asignada aos obxectos que se indican a continuación. Para investimentos financieramente sostibles, o proxecto é indicado de mellora de camiños con aglomerado asfáltico e regas asfálticas nas parroquias de Cortiñán, Bixoi, Guísamo, Bergondo, Roi, Santa Marta de Babío, Lubre, Uces e Moruxo, do Concello de Bergondo, cos seguintes lotes de financiación: Deputación 116.427,62 euros, Concello 722.818,15 euros, orzamento total 839.245,77 euros. O proxecto citado, incluído no plan complementario POS 2020, xa foi aprobado polo Pleno Municipal en sesión extraordinaria do 18 de decembro de 2019. O resumo, ven a coincidir co único investimento que levamos a cabo. E segundo, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos e que está en trámite de resolver todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente son necesarias. Terceiro, comprometerse o Concello a incluir no orzamento de 2020 os fondos necesarios para facer fronte á chega dos investimentos incluídos na anualidade de 2020, solicitar da Deputación Provincial da Coruña delegación neste Concello da contratación de execución das obras ou suministracións incluídos no plan que se entenderá aceptada se esta se produce efectivamente. Quinto, declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan. Sexto, autoriza a Deputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal da Administración Tributaria da Tesorería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está no corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. E sétimo, facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e do correspondente expediente. Ben, antes de que se me olvide, que xa levo un rato pensando, excusar ao voceiro do Partido Popular que por motivos de traballo, e perdón por non telo dito xa ao principio do pleno, pediu a súa disculpa por isto. Ben, como lles decía antes, plan adicional, plan único, un plan vivo, en donde se nos vai dotando de contías para facer fronte precisamente ás obras que temos proposto. Neste caso, a circular o que nos trasladaba era a posibilidade ou ben de cambiar de propostas e de proxecto. Nos aquí aprobamos ese proxecto de 839.000 euros que leva os asfaltados do POS do 2020, que xa anuncio, por certo, que aínda será executado no exercicio que ven. Nos os aprobamos o ano pasado, pero logo estas cousas, entre que teñen que chegar todas as autorizacións, as circulares para que poidamos contratar, etcétera, pois ao final se acaban executando con máis dun ano de diferencia. O digo, pois tamén para que saibamos os plazos nos que nos atopamos todos. Ben, pois podíamos ter cambiado de proxecto e presentar outro proxecto diferente para estos 116.000 euros. O Consello tamén é que si estamos de acordo, e así estamos, porque foi aprobado por este pleno no seu momento na proposta que xa tiñamos, pois estes 116.000 euros
o que facemos bueno, pues asignar estos 176.000 euros a ese proxecto, co cal agora mesmo a parte que tería que poñer o Concello serían 722.000 euros, e tamén espero que a Diputación todavía, pero bueno, tamén é porque nos fixemos, o sea, o proxecto que presentamos é moi amplio, o sea, non é habitual que nos presentemos un proxecto tan amplio, máis amplio creo que fora neste ano, neste exercicio no 2019, o proxecto que está ahora mesmo en licitación tamén de camiños de 549.000 euros, que xa é un proxecto bastante xeneroso. Entón, este sobrepasa as cantidades que nos consignan a nos a través do POSCO, cal xa sabemos que se aprobamos eso vai a ter que ser poñendo fondos propios. En todo caso, bueno, pues eso, tamén espero que cheguen algúns fondos da Diputación para que a chega municipal no seu momento, no momento da contratación sexa un pouco máis, bueno, un pouco menor. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Sí, efectivamente es un poco lo que le iba a decir también, que parecía pues, tampoco un exceso, ¿no?, para la Diputación, pero bueno, evidentemente bienvenido sea y que aminore la participación, independientemente que todo es dinero público y todo sale del mismo sitio al final. Pero bueno, pues así puede usted destinar también alguna parte a otros proyectos y a otros objetivos. El voto va a ser de abstención en este caso. Ten a palabra a voceira do BNG. Ben, a ver, entendemos que o normal é dedicalos a este proxecto que xa está aprobado, pero bueno, en consonancia co que xa lles dixemos no pleno de decembro, que non vou a redundar, o noso voto vai ser a abstención. Ten a palabra o voceiro da Alternativa dos Veciños. No, o noso voto vai ser favorable tamén neste caso. Por tanto, votos a favor da proposta. Votos en contra. Abstencións. Enténdese, por tanto, aprobado. O punto número 18 é a moción do Grupo Mixto do BNG sobre seguridade viaria na DP 810 Sampaio Guísamo. Ten a palabra o voceiro do BNG. Fai máis de 15 anos que a veciñanza de Sampaio na parroquia de Guísamo comezou coas súas reivindicacións de maior seguridade viaria na estrada DP 810 que atravesa o lugar. 3 anos despois, a Deputación Provincial da Coruña levaba a cabo unha primeira fase de ampliación e mellora na zona, ensanchamento da calzada, beirarrúas, logo de ter que paralizar o proxecto inicial máis completo pola presentación por parte do propietario da finca coñecida como Valdeameno ou Villa Julia dun contencioso administrativo, deixando o tramo máis complexo para unha segunda intervención, condicionada polo proceso judicial aberto. A día de hoxe, a segunda fase segue pendente por unha contradición patrimonial. O propietario da casona conta con informes de patrimonio que catalogan todo o perímetro como ben protegido, incluído no mesmo o xardín e o peche da parcela. Sen embargo, a veciñanza da zona e dende o propio Concello de Bergondo teñen demostrado como o peche data dos anos 90, polo que non tería ningún tipo de valor patrimonial. En todo caso, entendemos que é máis importante a seguridade das persoas, dos nosos veciños e veciñas e dos centros de condutores que circulan a diario por esta estrada, polo que nos facemos a seguinte pregunta. Se para ampliar o aeroporto de Alvedro se moveu un pazo pedra a pedra, por que aquí non se permite mover un muro de pedra en caso de que este conte con algún valor? Recentemente producíase nesta zona un accidente que se cobrou unha vida e fixo saltar as alarmas de todos e todas. A veciñanza da zona mostrou a súa indignación programando varios actos de protesta en busca de solucións. Toda a corporación secundou estas protestas por súa presencia e o Concello comprometeuse a mediar coas administracións implicadas. Mas entendemos que con un acordo que agardamos sexa unánime se pode facer máis forza. Polo exposto anteriormente, o BNG solicita do Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Mostrar o apoio da Corporación Municipal de Bergondo ás demandas de maior seguridade viaria na estrada DP 810 ao seu paso por Sampaio, Guísamo. Trasladar este acordo ás administracións públicas implicadas, solicitamos á Xunta de Galiza que propoña unha alternativa viable para que a Diputación da Coruña poida executar a obra de xeito urxente, garantindo deste xeito a seguridade viaria nesta estrada. Sí, bueno, un pouco polo que xa se expón na moción, pois sería deixar constancia do apoio da corporación ás demandas da veciñanza, aínda que nos consta que a Diputación xa tomou algunha medida, pois, para intentar facer un pouco máis de forza, a ver si desta vai.
Ben, como lle decía, bueno, é unha moción que ven xa un pouquiño fora de tempo, unha parte tamén é precisamente porque isto xa estaba preparado para o mes de... vostede a tiña presentada tamén para o pleno do mes de marzo, que non se puido celebrar, non? Entón, bueno, como lle decíamos tamén outro día, non é a primeira moción de apoio a este proxecto, solución, ou demais, ou reclamación tamén que se ten feito á Diputación, que é a titular da vía, precisamente, bueno, pues para exixir esas melloras, non? Certo que agora parece que, bueno, que volvía, e de feito as manifestacións se tiveron que suspender con motivo, pois, da pandemia do COVID-19, e que hai, como vostede tamén dixo, unha proposta na que se está xa traballando e unha proposta que parece viable. Non, este tempo de parálisis en determinadas cuestións tamén fai que isto se paralice, sobre todo no que son as reunións presenciais, tanto na Diputación como na Xunta seguiron traballando, igual que aquí no Concello, pero pues eso, con teletraballo, etc. Entón hai temas que quedan un pouco máis parados. De todas formas, é un tema suficientemente importante, todos estamos de acordo en que se ten que seguir mobilizando e conseguir que esta posible solución da que xa hai, pois, bueno, pois, polo menos uns bocetos, non? E non o chamarei siquiera unha memoria técnica, pero, bueno, que polo menos hai algo no que Patrimonio, pois, está de acordo e é favorable, pois, que por fin poidamos chegar, se ao mellor non á solución óptima e pretendida, pois, hai 10 anos ou 15 anos xa, pois, polo menos a unha solución que habilite o paso e que redunde na mellora da seguridade viaria dos e das peóns que por ali circulan, que nos preocupa. O noso voto vai a ser favorable. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Sí, tamén nos parece interesante que se avance en este sentido. Hai varias administraciones involucradas, todas deberían de trabajar en el mismo sentido y colaborar para que se solucione la situación. El Partido Popular, cuando había otros representantes y después vecinos de Bergondo, en su día también interesó que eso se agilizara. Creo que es una cuestión general, de interés general para todos los vecinos, en lo que nadie puede estar contra. Lo importante es que todas las administraciones involucradas y que sean competentes en la materia, pues trabajen para que se solucione, y ni más ni menos. Lo que no sabemos es efectivamente por qué hay tanto atraso y por qué seguramente unos dirán que es la Diputación dirá que es la Xunta. Cada uno tiene que saber su responsabilidad y tiene que poner las medidas para que se solucione, está claro. El voto va a ser a favor. Tenga a palabra o voceiro de Alternativa aos Veciños. Sí, bueno, evidentemente o voto vai ser favorable. Lembrarlle simplemente un pouquiño que lle comentaba xa na comisión, non? Que me parece que de feito tamén o poñen vostedes na moción, que é evidente ou existe un apoio de toda a corporación e tamén do goberno, o Concello de Bergondo, non? O goberno municipal. Reafirmarse no que xa se viu tamén, non? Nas concentracións e demais. Estamos todos no mesmo barco, na mesma liña. Ben, votos a favor da moción. Enténdese, por tanto, aprobada por unanimidade. O punto número 19 é a moción do Grupo Mixto tamén sobre a elaboración dun plan galego de reactivación económica. Ten a palabra o voceiro do BNG. A crise económica e social que xa estamos a vivir como consecuencia da pandemia da COVID-19 vai ter unha virulencia especial na Galiza con unha situación económica xa moi debilitada e dependente. Nesta situación é imprescindible facer políticas atrevidas, valentes e decididas que rachen coa dinámica de parcheo que o único que fai é sustentar o sistema e rebota os efectos da crise sobre os sectores máis desfavorecidos, sobre as clases populares. Os grandes beneficiados, se non o remediamos, serán a banca e as grandes corporacións económicas. Os concellos non teñen apenas competencias estruturais en materia económica e política fiscal. As decisións que se poidan adoptar para facer fronte á crise dende o ámbito local van depender das medidas legislativas e executivas que se adopten polo Estado español e pola Xunta de Galiza. Para que a administración local poida despregar a súa capacidade de actuación nesta situación é fundamental a derrogación da Lei Orgánica 2/2012 de 27 de abril de Estabilidade Orzamentaria e Sostenibilidade Financeira, Lei Montoro,
xa que esta lei recolle tres regras fiscais, estabilidade, regla de gasto e débeda para priorizar o pago da débeda aos bancos. Esta lei deriva da modificación do artículo 135 da Constitución Española en 2011. Sen a derogación desta norma, as posibilidades de actuación das diferentes administracións veníanse moi minguadas. Está a ser cada vez máis preocupante as informacións en distintos medios de comunicación da intención do Ministerio de Facenda de utilizar os depósitos remanentes municipais no canto de permitir que sexan utilizados polos concellos en actuación da súa competencia. Esta decisión no que residan e exercicio responsable das competencias de cada institución, evitando duplicidades, solapamentos e valeiros inadmisibles. Para isto faise preciso a elaboración dun plan galego de reactivación económica e social, consensuado municipal ten como referencia o mapa municipal estatal. Dada a estrutura da economía galega, con elevadísima porcentaxe de traballadores e traballadoras por conta propia e pequenas empresas, o plan galego debe ter especialmente en conta a situación e establecer axudas directas, complementarias das de outras administracións para que poidan seguir a desenvolver o Estado. Pero o que se solicita é que sexa máis consensuado, non porque precisamente como quen vai estar pois para que sexa Sí, en eso... que todos estemos sí, a favor de tirar por ese difícil chegar a un consenso en semexantes magnitudes, pero bueno, pero sí, polo menos intentado. sí, eso é certo. E despois nas axudas a autónomos, hasta onde temos entendido, Galicia e Aragón son as comunidades que quedan sin ese tipo de axudas. Bueno, estos días nos DOGAS están saindo axudas prácticamente a diario. Non me atrevo a decir a cales son as de autónomos e cales non, porque solamente con ter o día a normativa que nos afecta as administracións locais, con todos os respectos, creo que xa a cabeza tolea, pero bueno, xa digo, creo que sí que se está facendo o esforzo. Non será o suficiente, e probablemente nunca será o suficiente, igual que cando o Concello, como falamos outro día, pois leve o noso plan tamén de axudas, que estou convencida de que tampouco nunca será suficiente para todos. Intentaremos tamén chegar a un acordo con el, como lles avancei, e creo que o conseguiremos, pero bueno, eso non quere decir que despois a xente está no seu dereito tamén de estar ou en contra ou de pedir máis. Pero bueno, en todo caso, claro, entendo entendemos a súa moción. Entendemos que si como Concello vamos a intentar, a Xunta en teoría ten máis recursos. A Xunta ten máis recursos e ten outras competencias, ademais, claro, que non temos nós. E haberá concellos que ao mellor non estén na situación que estamos nós, que non poden, que polo menos se vexan beneficiados de outra. Por suposto, se teñen que vir, a ver, e digo a Xunta e digo o Estado, pero tamén digo a Diputación. O sea, digo, todas as administracións se teñen que involucrar nesto, e sei que, que hai administracións que todavía están traballando nas bases de elaboración de destas axudas. Entonces, de tempo a que sei que a xente necesita ter un ingreso mínimo, e non é por un ingreso mínimo vital, pero ter uns ingresos xa inmediatos. Necesita que os ERTEs non se tarden en cobrar, necesita que efectivamente o que esa cuota de autónomos que me apracen, me prorroguen, etcétera, porque se necesitan medidas inmediatas, pero tamén creo que hai que deixar traballar un pouquiño as diferentes administracións. É unha opinión, o sea, non... Ten a palabra a vocera do Partido Popular.
Sí, a ver, nosotros no podemos estar de acuerdo con ese planteamiento. En el fondo podríamos por la idea general, que es en la que coincidimos, pero desde luego no con esas premisas y como si parece que la Xunta no está haciendo nada. Bueno, pues no, mire, ya tiene un plan, está funcionando, es lo que dice, todos los días están saliendo convocatorias para acudir, se han aumentado las ayudas al alquiler, se están dando incluso ayudas, fíjese, a los niños que han quedado en casa y que no pueden ir a las guarderías, pues acaban de aprobar, es más, están llegando ya que se les va a abonar a las personas que tienen necesidad una cuantía por cada día que ese niño ha estado en casa comiendo. Bueno, pues la Xunta le va a abonar el equivalente a ese menú. Quiero decir, yo creo que el esfuerzo es inmenso, que quizás pues haya que hacer todavía más, evidentemente con coherencia y sin que luego vayamos a acabar en el que no lleguen los fondos que hay ni el crédito que hay para pagar otro tipo de cuestiones como pueden ser pensiones. Entonces, hay que ser coherente, hay que verlo bien, hay que tenerlo bien preparado. Creo que la Xunta está respondiendo. Evidentemente nunca se es perfecto, siempre se van a cometer errores y siempre hará falta más, pero no creo que en este caso se pueda exigir mucho más de lo que se está haciendo y cualquier sensibilidad, evidentemente, seguramente que la Xunta la tendrá en cuenta. Entonces, por tanto, no podemos estar conformes por esto que le estoy diciendo. Gracias. A ver, non manifestamos que a Xunta non este facendo nada. Decimos de crear un plan galego consensuado entre todas as, pois eso, forzas políticas, sindicatos, todos os axentes sociais. Non decimos que non estén facendo nada, é unha cousa distinta. Ten a palabra o voceiro da Alternativa dos Veciños. Sí, en canto ao punto 3, se exixir a derrogación da Lei Montoro. Falábamos outro día na comisión, é certo que podemos falar de derrogación ou modulación. Eu aí sí que vou coincidir con unha cuestión que falaba vostede outro día. É certo que no momento que se aprobou a lei a coñecida como Lei Montoro, é moi probable ou era moi necesario que se tomaran algún tipo de medidas, porque sabemos todos perfectamente que en algunhas administracións públicas pois imperaba unha, chamémoslle, descontrol ou falta de rigor presupuestario, financiero, etc. O gran problema, isto tamén o sabemos todas, é que a lei a coñecida como Lei Montoro empuxo unha, digamos que táboa rasa para todo o mundo igual, non? E para as administracións que tanto as que cumprían como as que despilfarraban, unhas reglas demasiado férreas, estrictas e pouco flexibles, sobre todo para os que cumplimos, non? As administracións que cumplimos. Derrogación ou modulación, ou derrogación de certos aspectos dela, non? Por suposto, como non estamos completamente en desacordo con que se poida chegar a producir calquer tipo de incautación ou bloqueo de fondos municipais, non? Bloqueo que, en certo modo, xa existe, porque con esas reglas tan férreas xa, se non te teñen bloqueado de todo, sí que te teñen con unha, arrastras unha cadea cunha pedra, non tes a liberdade suficiente. Polo demais, quería comentar algo que xa comentei tamén na comisión informativa do outro día. Eu sí que non podo evitar ser moi escéptico, fai tempo que eu penso, fai tempo que eu digo incluso, sobre os esforzos de FEGAMP, FEMP e tamén probablemente Xunta de Galicia, pero sobre todo os dous primeiros que acabo de mencionar. Eu creo, teño a sospeita de que non neses cónclaves, chamémoslle así, desas dous organismos, eu creo que non se abordan os temas de calado. Este é, senón o de maior calado, un dos de maior calado. Por eso me convence ou nos convence a moción. Eu outro día dicíalle que probablemente valorábamos a posibilidade de votar a favor e ímos a votar a favor. Ben, votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións.
Queda, por tanto, desestimada a moción. O punto número 20 é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular para instar ao Goberno de España a garantir a autonomía ás entidades locais para a xestión dos seus recursos. Bien, el artículo 137 de la Constitución española señala que el Estado se organiza territorialmente en municipios, provincias y en comunidades autónomas que se constituyan. Todas estas entidades gozan de autonomía para la gestión de sus respectivos intereses. Por otro lado, nuestra Carta Magna, en su artículo 142, establece que las haciendas locales deberán disponer de los medios suficientes para el desempeño de las funciones que la ley atribuye a las corporaciones respectivas y se nutrirán fundamentalmente de tributos propios y de participación en los del Estado y de las comunidades autónomas. Estos principios constitucionales se han desarrollado a través de diversas leyes que garantizan, por un lado, la autonomía local y, por otro, que las entidades locales cuenten con los recursos suficientes para atender a las necesidades de sus vecinos. De esta forma, la Ley Reguladora de Bases de Régimen Local establece que para la efectividad de la autonomía garantizada constitucionalmente a las entidades locales, la legislación del Estado deberá asegurar a los municipios, provincias y las islas su derecho a intervenir en cuantos asuntos afecten directamente al círculo de sus intereses y que el Gobierno y la Administración municipal corresponda al Ayuntamiento integrado por el alcalde y los concejales. Esta ley, instrumento fundamental en la definición de competencias y obligación de las entidades locales, señala además que la cooperación económica, técnica y administrativa entre la administración local, las administraciones del Estado y de las comunidades autónomas, tanto en servicios locales como en asuntos de interés común, se desarrollará con carácter voluntario, bajo las formas y los términos previstos en las leyes, pudiendo tener lugar en todo caso mediante los consorcios o los convenios administrativos que suscriban. Por último, cabe señalar que la Ley Reguladora de Bases de Régimen Local establece en su artículo 105 que se dotará a las haciendas locales de recursos suficientes para el cumplimiento de fines en las entidades locales y que dichas haciendas locales se nutren además de tributos propios y de las participaciones reconocidas en los del Estado y en los de las comunidades autónomas de aquellos otros recursos que prevé la ley. Se hace necesario recordar todas las leyes que protegen la autonomía organizativa y de gestión de sus recursos de las entidades locales, así como las diferentes fuentes de financiación de las mismas, por varios motivos. Primero, porque el Gobierno de España, con un absoluto desprecio hacia nuestra Constitución y las leyes que regulan la organización, competencias y la hacienda de las entidades locales, ha negado injustificadamente el pago a las entidades locales del IVA correspondiente al mes de diciembre de 2017. Segundo, porque el Gobierno de España está estudiando confiscar el superávit generado en 2019 por las entidades locales, 5.000 millones de euros, así como los recursos que las mismas tienen en entidades bancarias, 28.000 millones de euros, como consecuencia de haber generado superávits desde el año 2012, según pudimos conocer por una noticia publicada en el Diario de Las Palmas del 8 de marzo de 2020. Información que se ve ratificada por las declaraciones realizadas por la ministra de Hacienda el 30 de abril en el Congreso de los Diputados, en las que hizo alusión a la posibilidad de llegar a un acuerdo con la Federación Española de Municipios y Provincias para que la utilización del superávit municipal se pueda emplear para cubrir aquellos que el resto de administraciones no pueden llegar, de manera que entre todos podamos actuar sinérgicamente sobre el ciudadano único o sobre la empresa pública. Hay que señalar que la generación de dicho superávit no se debe solamente a la aplicación de la Ley Orgánica de Estabilidad Presupuestaria y Sostenibilidad Financiera, puesto que esa de cada ejercicio presupuestario, ayudando a que nuestro país pudiese cumplir con los objetivos de déficit público establecidos por la Unión Europea. Estos superávit, tal y como recoge el artículo 32, se han destinado a reducir el nivel de endeudamiento de las entidades locales, a la ejecución de inversiones financieramente sostenibles que revierten en beneficio de los vecinos y, en muchos casos, a seguir generando ahorros para poder conjugar la prestación de servicios públicos de calidad a los vecinos con una fiscalidad baja sin hipotecar las generaciones futuras. Desde hace varios años, las entidades locales han venido reclamando al Gobierno central una mayor flexibilidad para poder aplicar los superávits generados, pero siempre respetando la autonomía local, consagrada en nuestra Carta Magna y en las leyes. Las entidades locales constituyen la administración más cercana al ciudadano y han mostrado siempre su solidaridad con el resto de las administraciones españolas, al asumir competencias impropias sin recibir, en muchos casos, la financiación adecuada de comunidades autónomas y del Estado para ejercerlas, lo que ha provocado que hayan tenido que destinar recursos propios, recursos de todos sus vecinos, a mantener las mismas. Además, esta crisis sanitaria, social y económica derivada de la pandemia provocada por la enfermedad COVID-19
han sido los primeros en implementar medidas para contener la expansión del virus y de apoyo a la población más vulnerable, mayores, enfermos, etc. Por ejemplo, ampliando los servicios de ayuda a domicilio. También han ido por delante la conversión de muchos servicios públicos de modalidad presencial a telemática, para que sus vecinos pudieran seguir disfrutando de espectáculos culturales, cursos de formación, etcétera, etcétera. Pero las entidades locales no pueden ser la tabla de salvación para un gobierno que desde junio de 2018 ha sido incapaz de aprobar los presupuestos generales del Estado, ha estado más pendiente de la propaganda que de la gestión seria y rigurosa de los recursos de todos los españoles, que ha negado a corporaciones locales y a comunidades autónomas los ingresos que les corresponde por ley, léase el IVA 2017 impagado, y que ha conseguido el gran logro de incrementar el déficit público por primera vez desde el 2012. Por lo expuesto, el Grupo Municipal del Partido Popular de Bergondo presenta la siguiente propuesta de acuerdo al Pleno. Instar al Gobierno de España a, primero, no utilizar los poderes excepcionales que le confiere el estado de alarma ni otros subterfugios legales para apropiarse de los ahorros de las entidades locales, vulnerando preceptos constitucionales y leyes en vigor, puesto que, como indica el artículo 29 de la Ley del Gobierno, el Gobierno está sujeto a la Constitución y al resto del ordenamiento jurídico en toda su actuación. Segundo, respetar y garantizar la autonomía que la Constitución española y las leyes otorgan a las entidades locales para la gestión de sus recursos, para gestión del dinero público, que es de todos y cada uno de los españoles, no de un gobierno en concreto. Tercero, flexibilizar las reglas para que las entidades locales puedan utilizar sus superávits para implementar aquellos servicios y medidas que permitan actuar contra la pandemia, siempre en coordinación con las comunidades autónomas y el Estado. Cuarto, que si se plantea modificar alguna de las leyes que afecten a la autonomía, hacienda o estabilidad financiera de las entidades locales, valide dichas modificaciones en el Congreso de los Diputados ante los legítimos representantes de todos los españoles, dado que la declaración del estado de alarma no interrumpe el normal funcionamiento de los poderes del Estado, como dice el artículo 1.4 de la Ley 4.1 de junio de los estados de alarma, excepción y sitio. Quinto, cumplir lo acordado por la Federación Española de Municipios y Provincias y el Gobierno de España en la reunión del 20 de abril de 2020, en la que estuvo presente el presidente del Gobierno y en la que se acordó que no se planteasen cambios en el Congreso sin estar previamente consensuados con las entidades locales. Se solicita que se dé traslado de este acuerdo al presidente del Gobierno, ministro de Hacienda, ministro de Política Territorial y Función Pública, portavoces de grupos políticos del Congreso, Senado de Cortes y la Junta del Gobierno de la Federación Española de Municipios y Provincias. Bueno, pues es lo que decía antes. Al final, todos creo que podemos coincidir en el rechazo a que se pudiera llevar a cabo esa incautación de la que se nos empezó a hablar, como quien dice, con un globo sonda. Se dijo en este periódico quizás no de tirada muy generalista, sino más. Luego se comenta, se van dejando caer las ideas, que bueno, que podría ser, que hiciera falta para colaborar. Bueno, por ahora, efectivamente, no está aprobado y esperemos que nunca lo veamos, pero algo ya se ha dicho, como se suele decir, pues a veces las ideas van dejándose caer a ver cómo sientan o cómo no sientan, porque claro, estamos en un estado en el que también parece que interesa que la población esté tranquila en su casa, adormecida, que no se queje, que vaya recibiendo las cosas como le van llegando. Y hablo de decisiones políticas, no tanto sanitarias, sino más bien políticas que se están aprovechando. Este partido, desde luego, entiende bajo esta figura que ahora mismo tenemos, como es la declaración del estado de alarma, y que más de una voz muy autorizada ya hace tiempo que reclama que habría que revisar muchas actuaciones que se están tomando bajo este amparo, ¿no? Entonces, es lo que decía, se ha dejado caer, bueno, pues se va diciendo aquí, se va diciendo allá. Lo que proponemos es que no se utilicen los estados, estos poderes excepcionales para tomar ninguna decisión unilateralmente, que se respete la autonomía a las entidades locales, que creo que con eso podemos estar todos de acuerdo, que se flexibilice, lo que decíamos el otro día, pues efectivamente la ley Montero se pergeñó y se llevó a cabo y se aprobó en una situación económica muy determinada, que esperemos que no tengamos que acordarnos del señor Montoro dentro de un tiempo, esperemos que no tengamos que decir aquello de otro vendrá que bueno me hará, ojalá, y no es ser pajo mala agorera, pero ojalá no tengamos que acordarnos bien del señor Montoro. Y por tanto, evidentemente, si todo hubiera sido y hubiera continuado como estaba evolucionando la economía antes de que esta situación nos pillara a todos, pues seguramente la ley Montoro merecería una revisión y una relajación en todas las medidas que nos han tenido
tan constreñidos en cuanto a la utilización de los superávits, y no solo los superávits, sino también la modificación de crédito y la regla de gasto. Entonces, la idea, pues yo no digo que ustedes estén conformes con todo lo que propone el Partido Popular, porque evidentemente es una crítica al Gobierno de la Nación, una crítica desde todo punto merecida, pero bueno, pues es la idea que proponemos nosotros y que sometemos a su consideración. Pois ben, como vostede di, non podemos estar de acordo con este argumentario en absoluto, en donde ademais, bueno, pois incluso hai cuestións que son mentiras. Esta fala dun goberno que está desde xuño de 2018, cando é mentira, o goberno acaba de tomar posesión. O presidente coincidirá que é o mismo, pero o goberno é distinto, e agora estamos falando dun goberno en coalición. E como lle dixen o outro día, non será o Partido Popular que nos diga aos socialistas, aos progres, por certo, así como foi como nos titularon vostedes fai uns días, ese goberno de progres de Bergondo que non defiende os intereses de los vecinos e os seus remanentes, entre outras cousas, non? Asegúrolle que sí, e tamén lle digo que chamarme progre, bueno, pois dende logo lonxe de ser un insulto, pois é un halago. Pois outros ao mellor estarán contentos sendo ao mellor unhos carcas, se es que se consideran así. Eu dende logo, chamándome progre, non me están insultando, e vou a defender os intereses dos veciños deste concello da mellor forma que saibamos e que poidamos. E dende logo, non é a primeira vez que se fala de incautar os remanentes, tamén se ten falado cando gobernaba o Partido Popular. Por ahora son díxomes, certo, ás veces, cando el río suena, bueno, pues pode acabar. E me remito ao que lle dixen antes ao voceiro do BNG. Hai un acordo da Xunta de Goberno da Federación Española de Municipios. Eu sí creo na Federación Española de Municipios. Bueno, estamos representados tamén outros partidos, e entendo que a Alternativa dos Veciños, como non ten esa representación na FEGAN e na Federación Española de Municipios, pois ten un certo recelo destas institucións. A mí me consta que sí que se fala, que sí que se fai presión nelo. Non formo parte da Comisión de Facendas Locais da FEM, formo parte de outra comisión, pero sí leo os acordos que se toman, ao igual que tamén na FEGAM, que no meu caso pois represento no Consello Federal da FEGAM. Redundante, continuo e ademais reclamando continuamente, non solamente ao Estado esa flexibilización, sino tamén á Xunta. Estamos cansados de reclamarlle tamén un reparto do Fondo de Cooperación Local e que se deixen tanto de subvencións e de tutelas, que ao final son o que fai precisamente estas entidades, sobre todo cando goberna o Partido Popular. Polo tanto, volvo outra vez ao acordo da Federación Española de Municipios na súa xunta de goberno do pasado 22 de maio, en donde o que fala é de implementar varias liñas de actuación, e unha delas é facilitar o uso íntegro dos remanentes de tesorería por parte das entidades locais, e incluso despois tamén exixir tamén un segundo piar con 3 fondos, un fondo financiero, leo textualmente, que pueda ser destinado exclusivamente a la recuperación tanto social como económica, un fondo para o sostenimiento do transporte público colectivo urbano, bueno, para os concellos en donde lles afecte, e un fondo para la colaboración de las entidades locales en la gestión del ingreso mínimo vital. Efectivamente, unha cuestión que ao mellor vai a ser complicada e que requerirá de maior esforzo por parte das administracións locais. Eu lles decía outro día, por suposto, loitaremos como sexa. O posicionamento do Partido Socialista está de sobras, ademais explicado en diferentes foros, e non se vai a permitir tampouco que se faga isto. Que ao mellor o que nos permitan é que poidamos utilizar esos fondos a través dunha modificación da lei de bases, cambiando as nosas competencias e asumir cuestións que a día de hoxe non se nos está permitindo. Bueno, pois se nos habilitan esas competencias e podemos utilizar esos fondos, tamén sería unha forma ao final de utilizarlo no beneficio da nosa veciñanza, e non estaríamos, bueno, habría que ver os detalles e demais, pero non sería unha cousa completamente algo, bueno, pues decir que nos lo quitan e se lo llevan por outro lado. No,
non nos lo quitan, ao final se emprega aquí e ao final estamos falando de cartos públicos empregados no noso Concello e para disfrute, e o disfrute é en xeral, tamén falando das inversións e para a mellora da vida dos e das bergondesos. Por lo tanto, xa non vou entrar nas cuestións que tamén fixo o Estado, igual que dixen antes que a Xunta de Galicia estaba traballando, o Estado está a traballar, medidas sanitarias, e medidas educativas, e medidas nos plans sociais, o ingreso mínimo vital, insisto, pois para a semana que ven o estaremos prácticamente xa xestionando e por lo tanto, pois, insisto, non estamos de acordo, non por non estar de acordo en que os fondos municipais os vai a xestionar outra administración ou que nos incauten eso, en absoluto. Quen queira decir eso e vai polo Partido Popular, si quere entender isto de que a alcaldesa de Bergondo non o defende, está moi equivocado. Non defendemos a moción do Partido Popular e iso non quere decir que non defendamos o que lle acabo de decir. Estamos en contra desa incautación. Ten a palabra o voceiro do BNG. Ben, bueno, alegrámonos que 8 anos despois de que se creara esta moción por un goberno do seu partido caian na conta de que, bueno, igual non estaba de todo ben. Estando de acordo no contido, quizá non tanto nas formas, porque falan aquí de déficit. O déficit público non aumentaba solo, tamén aumentaba cos seus gobernos. Colan aquí polo medio cousas que nos parece que non veñen moito. O noso voto vai ser a abstención. Ten a palabra o voceiro da Alternativa dos Veciños. Sí, eu non é que non crea na FEGAP, nin na FEN, que sí que creo. O que non lle vexo é empuxe suficiente para defender determinadas cuestións. Esta é unha fundamental. O goberno actual efectivamente leva pouco tempo, e ademais, dende os últimos meses, non fai falta contar a que se tivo que dedicar, salta á vista. Pero sí que é certo que tivo na anterior xeira, por dicirlo de alguma maneira, gobernou durante case un ano, se non lembro mal, do 16 ao... non lembro as datas agora. Este era un tema que eu entendo que este goberno, tanto este como o anterior, deberían de ser sensibles á flexibilización ou derrogación, comentábamos antes, da lei Montoro, pero aínda non se ve empuxe neste sentido, non? Votamos en falta, non é falta de fe, é falta de visibilización de resultados no empuxe e no impulso que creemos que se debe de acometer con esta cuestión. En canto á moción do PP, eu dicía na comisión que me parecía unha moción moi podemos estar de acordo con eso, e podemos estar de acordo, por suposto, coa flexibilización do que acabamos de mencionar, non? Se ben é certo que vostedes non falan en ningún momento da lei Montoro, ni se refiren a ese señor Montoro que probablemente tiñamos que recordar ou ao mellor, pero non o mencionan vostedes nin tan sequera na moción. É unha moción moi política no sentido de que estamos na situación que estamos, falar de estado de alarma, é dicir, parece unha moción de oposición pura e dura, para meterlle o dedo no ollo ao goberno. Creo neste sentido que mentras a moción anterior era, me parece, máis construída máis en positivo, esta me parece máis ben todo o contrario, unha moción de clara oposición e non tanto fixándose nos factores constructivos ou de arrimar o ombro, digámoslo así.
Nos, desde logo, nos decía outro día na comisión que nos abstiñamos coa posibilidade de votar en contra, e sentindo imos votar en contra, porque nos parece unha moción que ademais non está ben construída. Ben, votos a favor da moción. Votos... Estaba pensando si pedirle vale. no para contestarle al compañero, estaba pensando. Casi si me lo permites lo voy a pedir. Sí. Claro, Esperamos a por votar eso estaba yo. Una palabra A usted vocera do todas Partido nuestras Popular. mociones le parecen totum revolutus. Creo que ya me lo dijo más veces. Bueno, es como motivo para oponerse esto también. Bueno, claro, es una manera de verlo, evidentemente, ¿no? Y, a ver, que uno diga que está... Que busquemos, pero claro, como dice esto, es que eso siempre nos va a ocurrir, porque, bueno, pues es que estoy de acuerdo con el fondo, pero como usted me pone esta frase, como no menciona a Montoro, pues ya no estoy de acuerdo, por simplificar, estoy simplificando, pero bueno, eso ya me lo dijo el otro día, es que cuando reconozcan que el señor Montoro se equivocó, pues mire, es que igual no tenemos que reconocer que el señor Montoro se equivocó cuando propuso esta ley, y sobre todo con el presupuesto que tan malo no debe de ser cuando seguimos con él, ¿verdad? Porque todavía no tenemos posibilidad de llegar a pensar en un presupuesto nuevo, a ver cómo en fin. ¿Cuánto duró el último presupuesto de Montoro? Un par de ejercicios como mínimo, ¿verdad? El Partido Socialista tuvo que trabajar con el presupuesto de Montoro, creo yo. Non entendo o que quere decir con que eso. Quiero decir que estamos ya donde va que se demonizó la figura del señor Montoro y realmente si hiciéramos un análisis un poco menos político y un poco más práctico, veríamos que el señor Montoro hizo muchas cosas positivas por el país y lo sacó de una situación muy complicada, que insisto, que esperemos no volver a ver y no tengamos que acordarnos del señor Montoro para bien. Entonces, por eso, como comprenderá, nunca el Partido Popular va a decir que el señor Montoro no hizo bien las cosas. Bueno, lo siento mucho, pero no lo va a poder, por lo menos aquí no se va a poder decir. Entonces, partiendo de eso, lo que se le dice a esta moción, pues eso, todo el mundo reconoce el rum porque está ahí, si no, no se plantearía. ¿Que la Federación Española de Municipios y Provincias va a defender o ha defendido siempre? Pues bien, porque efectivamente pues, va a defender las entidades locales y que no se proceda a esa hablamos de incautación, bueno, pues como le llamen, al final es lo que va a ser que nos quiten los dineros. Entonces, eso que le decía, ¿no? Bueno, pues estamos en el fondo de acuerdo, pues estamos en el fondo de acuerdo, yo creo que es lo interesante. Que no pues no, pero tienen ustedes que reconocer que en el fondo estamos todos en la línea y que lo que se pide no es descabellado ni salido de ningún sitio. Política, porque es meter el dedo en el ojo, señores míos, es que tenemos que decir las cosas que están pasando. Que ustedes consideren que eso es meter el dedo en el ojo del gobierno actual, bueno, pues mire, que si lo están haciendo mal, lo están haciendo mal. Lo que no vamos a hacer es callarnos, tampoco me parece, y creo que es eso que se nos debe de exigir, que lo digamos y que le digamos a todo el mundo, mire, no estamos de acuerdo con esto, y por si acaso vienen a decir, traigan para aquí el dinero que Bergondo ha sabido gestionar bien y ha ahorrado durante años para que desde Madrid diga el Partido Socialista y Podemos dónde hay que gastarlo, pues seguramente no le guste a casi nadie de Bergondo, incluidos seguramente gente de su propio partido. Simplemente es eso, por resumir. Bueno, simplemente no. É dicir, cando un trae unha moción, ou a moción consta dun argumentario e duns acordos. E precisamente o votar a favor significa votar non solamente a favor dos acordos, sino tamén estar de acordo co argumentario. Cando un trae unha proposta que pode ser votada favorablemente por todos, é porque probablemente é unha moción, pois ao mellor menos política no sentido de partido político, non de outro xeito, porque aquí somos políticos, no resto pois ao mellor non, pero aquí somos políticos e tampouco temos por que denigrar ni para nada esa figura, sino en todo o contrario. Eu tamén lle digo que fale de Montoro con algún alcalde do PP, a ver que pensa algún alcalde do PP de Montoro e de la que lió e de la que todavía nos trae ahora. É dicir, é moi fácil falar dende as siglas do Partido Popular del señor Montoro e subirlo, bueno,
non vou a decir tal, pero bueno, telo pois en consideración, pero despois hai que verlo na práctica, e na práctica insisto que alcaldes e alcaldesas do PP estarían na mesma porque además son, insisto, cuestións que se teñen debatido por unanimidade e consensuado na Federación Galega e na Federación Española de Municipios. Por lo tanto, si se mete o dedo no ollo na xestión do goberno, eu estou completamente de acordo en que a xestión do goberno durante estes meses é moi mellorable, por suposto, e que ten habido cuestións que incluso a nós nos costa despois tamén entender, por suposto, é dicir, é que aquí non vamos a darlle un 10 ao goberno na xestión de todo isto. Tamén me costa seguramente non creo que o tuveran feito mellor outro grupo porque é un tema completamente novedoso, completamente algo que colleu a un goberno recién formado, en donde prácticamente non tiña nin o persoal asignado ás diferentes carteiras. Non quero pensar realmente nesa xestión, non? Pero é así realmente, co cal non se pode tampouco meter cuestións como que el estado de alarma e demais, e claro, eu se escoito o presidente da Xunta, escoito unha versión, e se escoito ao señor Casado ou a señora Cayetana, non, é esta, pois a verdad me dá para atrás, porque penso que se están equivocando. Creo que ahora o señor Casado xa está empezando a darse conta de a quen ten, e que ao mellor esa tampouco é a postura, non é dicir, voto en contra dun estado de alarma solo porque non. Mire, o que se está facendo en maior ou menor medida é defender e principalmente a sanidade e defender a saúde de todos os españois e españolas. O sea, eso é o prioritario, en eso creo que estamos todos de acordo. Que ao mellor fallan as fórmulas, sí. Entón, insisto, nós estamos de acordo en que non queremos que os orzamentos nin os remanentes municipais o xestionen outras entidades, e se non, se o que van é a pedir a colaboración para que nós poidamos, insisto, facer obras aquí no Concello que non serían da nosa competencia, pero que ao final van a redundar no noso beneficio, pois eso será cuestión de discutir os detalles, como se suele decir. E eso ao final sería tamén poder utilizar os fondos que temos. Os fondos que temos aí, para ben e para mal, son fruto da xestión deste goberno durante moitos anos, dos diferentes gobernos que houbo no... Sí, pero que foron incrementándose, claro. Entonces, como comprenderá, somos os primeiros interesados en que eso non se produza. Vayamos a votar esta moción, pois porque non estamos de acordo co argumentario. Si, ten a... Porque o tema, cando decía eu, esta moción é moi política, decía, no sentido de política é todo o que estamos facendo aquí. Naturalmente, política era a anterior moción, e políticos son os acordos que estamos tomando e demais, non? Politiqueira, digámoslo así. Por que? Pois o que acaba de comentar tamén a alcaldesa, non? O señor Casado, por non falar de outros que están incluso máis allá de... Esta moción vai nesa liña, é dicir, cando digo de meter o dedo no ollo ao goberno, digo que cando unha firma con cousas como o goberno de España con un absoluto desprecio hacia a nuestra Constitución, home, vamos a ver, eso é unha afirmación que non pretende construir, desde logo. Se os acordos que se propoñen aquí están cimentados en afirmacións como esa, pois é natural que haxa grupos que non queiran aprobar eso. E tampouco vexo que vostedes tamén poderían decir, xa que rechazan os outros grupos o argumentario, pois ao mellor podemos modular o argumentario e buscar o acordo sobre os acordos, verdade? Non o propuxeron. Por eso digo que hai moito de politiqueiro na moción. Ben, votos ahora sí a favor da moción.
Votos en contra? Enténdese, por tanto, desestimada. Perdón? Ah. O punto número 21 é a dación de conta das resolucións da alcaldía. Damos conta neste pleno da 89 a 641. O punto número 22 é mocións urxentes. Algún grupo ten algún asunto urxente que plantexar? Alguna moción? E o punto número 3 son os 23, perdón, son os rogos e preguntas. Ten a palabra o voceiro do BNG. Fai poucos días hai a licitación a limpieza viaria nas parroquias de Uces e Luque. Cando teñen previsto sacar a concurso a praza de condutor vacante por xubilación? Bueno, tería saído xa as publicacións previas, se non fora porque estábamos neste estado de alarma e demais, que tamén é certo que se podería ter xa adiantado algo e que a miña secretaria mo propuxo, pero, bueno, por unha cuestión tamén, que aínda perdendo un par de meses, por unha cuestión tamén de que se vira pois a máis transparente, o sea, transparente iba a ser igual, pero que se empezaran a visualizar todos esas publicacións e demais, pois creo que para a semana que ven nos empezamos a poñer xa tanto con esa praza como cada auxiliar administrativo tamén da oferta de emprego do 2020. A comezos de febreiro, en resposta escrita a petición de varios bacheos en distintas partes do Concello, o Goberno Municipal indicounos que tiña previsto realizar un bacheo xeral. Logo do retraso producido polo estado de alarma, teñen algunha previsión para comezar a realizar estes traballos? Bueno, pois a memoria está prácticamente lista por parte do técnico, pero, bueno, xa digo, todavía non está aprobado o expediente para licitar. Entón, bueno, se nos vai a retrasar un pouco. Entendo que probablemente ao mellor nestes 15 días, primeiros 15 días de xuño, poida estar, bueno, o expediente cos informes e demais, e que despois empece coa licitación, pero entre antes xa o temos executado outras veces, en donde, a ver, facemos bacheos, pero non é ir tapar un bache, sino que, a ver, é un rebacheo dunha zona, pois ao mellor de X metros, non é un asfaltado de todo o camiño, pero é un bacheo dunha zona, pois un pouquiño que non é porque se tes un bache aquí, un bache aquí, un bache aquí, non lle botas pois así en cada un deles, sino que xa, bueno, pois o contemplas directamente nese bacheo. Eso é o que imos o que están traballando xa cos técnicos, e que prácticamente está listo a efectos da incorporación deses bacheos que é necesario facer. Eso non ten nada que ver con que en algún momento con medios propios, cando teñamos sobre todo a xente incorporada no PEL, saben vostedes, porque ademais o viron, que os medios propios ahora mesmo están tamén a facer labores internas, e me refiro internas na casa consistorial, non? E cando se incorpore o persoal do PEL, pois será cando poidamos facer tamén eses traballos. O sea, cara a final de verán. Sí. Algún bacheo sí que o tenemos que facer con medios propios, claro, non? Era o que decía. Por exemplo, por citar algún, o plan este dos 800 e pico mil euros que falamos antes. O adicional do 2020. Por exemplo, non podemos actuar como en algúns sí que teñen boa falta de bacheo, non? Pero non podemos contratar o bacheo, porque estaríamos contratando e despois asfaltando, o sea, contratando un asfalto. É dicir, eso sí que o tenemos que tratar de solucionar. Eso son cuestións moi puntuais, porque non se pode actuar nalgo que realmente despois xa vai a ter un asfaltado como é debido. Claro. Esperemos. A ver se antes. En relación cos cursos formativos previstos para este 2020, previstan unha reorganización dos mesmos motivada por confinamento? Sí, a ver, seguramente xa para a semana xa se poden organizar os primeiros que quedaran pendientes, que eran tamén con pouco alumnado xa polo propio curso en sí. Falo deste de petroquímicas e outro, son os dous que tuvemos que cancelar porque estaban xa a punto de levarse a cabo, e eses se van a poder levar a cabo xa ao principio, e a intención é poder ir reorganizándose incluso todos,
veremos tamén, non? Se ao mellor hai algún que por prazos, pois ao mellor en agosto non se pode non se pode levar a cabo, ou sí, non? Pero bueno, e ao mellor o que si hai que facer é reorganizar o número de alumnos, xa sabe, por cumplir co distanciamento social e demais. Pero bueno, a idea é que a partir xa da semana que ven de xuño, ou incluso tamén cando xa entremos en fase 3, en fase 2 xa se nos permiten facer este tipo de cuestións de conferencias e de cursos, están permitidas na fase 2, e entonces xa é cando nos vamos a poñer con eso. Bueno, este sería un rogo, se acondicionan os parques infantís con previsión dos ojos de abertura para o verán, xa que cando menos algunos como divisan o que o centro de saúde, o de covas ou de fiobres presentan algúns. Está solicitado xa un orzamento desde o mes de marzo que inclúe bastantes máis, de feito inclúe Fiobre, Miodelo, bueno, Caño, en Santa Marta, cousicas pequenas, non sei se ao mellor sei que coa maleza que teñen, porque a día de hoxe teñen que seguir todavía precintados, entón non foi a prioridade de limpalos, ao mellor non se fixaron en que de algunhas pezas están xa retiradas precisamente por iso, porque bueno, conto que probablemente pois ao mellor xa nestes 15 días ou mellor, bueno, 3 semanas que xa veñan as reposicións de todas esas pezas que levaron, pero bueno, o verán vostedes ademais aí nos decretos hai un orzamento de 7.000 euros precisamente para todos estes arranxos. No, son pequenos arranxos porque fan que non se cumpla, pois en moitos deles, por exemplo, pois nos columpios, en donde o amarre superior do columpio pois hai que sustituílo por unha peza xa máis resistente, e outros pois son as deficiencias que vostede observou, bueno, pois un cousico roto, un cartel informativo pois imposte, un listón de madeira, é dicir, esas cousas pequenas. Non estamos falando dun plan de remodelación integral, ni moito menos, arranxar esas cousas pequenas para que cumplan ca normativa e cas auditorías. É mantemento, sí. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Sí, gracias. La primera pregunta está un poco está relacionada, seguramente contestada. Le preguntamos que si tras el paso a fase 1, cuándo será el momento en que volvamos a disponer de los parques limpios, así como los cómados que hacen intransitables nuestras carreteras y bacheados con algunas fachadas. Pois despois da fase 1 ven a fase 2. E en fase 2, que é na que estamos, os parques infantiles todavía teñen que permanecer pechados. Non teño a información todavía de que pasará en fase 3. O dubido, pero bueno, tampouco me podo adiantar porque non hai nada publicado. Polo tanto, sí que se están limpando, xa se está cortando a erva, pero bueno, non vai a ser ahora mismo porque temos outras prioridades ahora xa de inmediato, xa que teñen que todavía permanecer pechados. Nos cómaros o mismo, se está desbrozando, pero sí que é certo que se vai con un retraso na execución do servicio. Hai únicamente un tractorista adicado, bueno, e outro que despois xa lle contarei, xa que temos un tractorista que está de baixa, e hai e obviamente pois tamén estuveron no seu en período de confinamento os traballadores municipais. E a outra praza pois é a que comentei agora co voceiro do BNG, pois que hai que sacar xa a concurso. O contrato para externalizar tamén camiños de 2 parroquias se tuvo que esperar a licitarse precisamente polo estado de alarma. Unha vez que xa se flexibilizaron todos os decretos e se puido licitar, se fixo, está xa contratado e notificado, e terán que, bueno, pois xa neste mes de xuño acometer os desbroces que están indicados nese contrato externo. Pois mire, pois porque os voluntarios de protección civil, como dixen antes, no seu agradecemento están facendo pois unha labor de axuda impagable, están botando unha man ali onde máis se precisa, obviamente de xeito voluntario. Quero lembrar tamén que teñen un seguro toda a agrupación, todos os integrantes da agrupación, que paga tamén o Concello de Bergondo, como é normal,
e que nestes meses, bueno, pois todos estamos a facer labores que non son as habituais, incluído pois os membros de Protección Civil, que tamén están facendo desinfeccións que non son as habituais e as levan facendo desde o primeiro día. E efectivamente hai un voluntario que ahora mesmo ten disponibilidade e se ofreceu para botar unha man no que fixera falta durante estes días. Habitualmente un, pero logo en calquer momento pode haber algún máis serio. As desinfeccións as están facendo varios membros. Número 3. ¿Cuál es el motivo de que el personal ajeno a los servicios municipales ejerza el uso diario del transporte municipal, aún más cuando no está adaptado a la minusvalía del conductor? ¿Qué tipo de contrato tiene? Pois como vostede ben sabe, non é persoal alleo, é unha persoa que está de alta pola que cotiza o Concello, como vostedes saben, insisto. É o concelleiro de Equipamentos que está aquí presente e que está botando precisamente unha man no desbroce de camiños. Lle dicía antes, estamos todos facendo cousas que non son as habituais. Sabe vostede que non ten contrato, que é un concelleiro do grupo de goberno. Creo que sobra, ademais, que diga que a súa asignación é aprobada por este pleno e que non vai a cobrar absolutamente nada máis, porque ademais senón o verían vostedes. E en canto a esa minusvalía, informolle que o carné está en regra, que non precisa de ningunha adaptación, porque a xefatura de tráfico así o estimou, que se manexa un camión de 40 toneladas e 600 cabalos, tamén pode manexar perfectamente un trator, polo tanto non necesita ningunha adaptación. De outro modo, obviamente non estaríamos a facer nada. Pero me extraña tamén, por outro lado, que pregunte vostede polo concelleiro de Equipamentos e non pregunta mellor por algún outro dos concelleiros e nas labores que non son as habituais nin as propias da súa concellería. O concelleiro de Deportes estes días, que tamén tuvo disponibilidade, pois está, é un exemplo, está botando unha man en obras e non lle escadrou vostedes ao mellor de velo pois facendo de peón, entre comillas, facendo masa co capataz do Concello. O poño como exemplo. É dicir, nunha situación na que estamos, todos facemos de conserxes, todos facemos de peós e todos facemos o que faga falta neste momento. E é certo que as súas competencias as estamos asumindo e as estamos intentando xestionar o resto dos compañeiros que ao mellor físicamente non estamos facendo esas labores. Non lle quedou claro? Non lle quedou absolutamente... ¿Me deja usted? Sí, pues... no, se lo digo porque... No, lo estoy pensando desde el punto de vista de seguridad, de higiene en el trabajo... o sea, una persona que está como concelleiro, según usted, y luego no sé qué informes podrá haber, puede coger un vehículo municipal y manejarlo o hacer masa, cemento. Se puede. Estamos nun estado de alarma. Estamos nun estado diferente. Tampouco a alcaldesa podería estar facendo de conserxe nin de telefonista, porque tampouco o seu contrato o di así. E o estamos facendo. O que pasa que vemos son algunhas cousas máis por aí, pola calle, e algunha xente creo que lle molesta, que probablemente ese é o tema, que eu creo que lle molesta, e que pensan ao mellor, porque ademais é que se está facendo con total transparencia. Están por la calle, por eso traemos la pregunta al pleno, porque los vecinos nos dicen: acabo de ver pasar a un concejal tal, acabo de ver pasar un coche que pone no sé qué, claro, la gente pregunta. Pois fíjese, entérate de lo que pasa, pois eso lo pregunto. Pois fíjese, as queixas ou enterarse lle chegaría a vostedes. A nós o único que nos chega é, bueno, pois precisamente a felicitación e, bueno, e a petición de que todavía sexamos máis efectivos. Entiendo entonces que lo que estamos es haciendo el trabajo de empleados que no pueden hacerlo. Es así, ¿no? Claro, a ver, é que se tuveramos a dous, se tuveramos, non é cuestión de edad, hai persoal que non está incorporado todavía, que se irá incorporando agora paulatinamente no plan de desescalada, pero precisamente o persoal de obras e servicios está incorporado non dende o principio, sino dende que xa o confinamento empezou a flexibilizarse, pero levamos todo ese tempo de retraso. E certo persoal municipal de obras e servicios está facendo obra precisamente no Concello. Deixamos de facer cousas foras e hai cousas que son, bueno, relativamente fáciles para algún dos concelleiros e concelleiras e que os pode levar a cabo.
pero igual que outras veces, os concejales facemos e a alcaldesa facemos de todo. Ben, ben. É moi habitual. Sí, ten a palabra, señor concelleiro. Podría aclararme unha cousa que acaba de dicir? Que non sei quen lle dixo de que había un coche que pasa, que ten posto non sei que. Algo nos comentou algún vecino. Sí, referido a, non sabe. Eso, lo que le digo, nos preguntaba, que ven pasar gente, que no son empleados, pensaban que eran, pues eso, que son políticos, se consideran concejales, y los ven pues manejando maquinaria o coches del ayuntamiento, ¿no? Que nos dicen, entonces, ¿no? Claro, pero que coches, pero que coches do concello por concelleiros sempre. Sempre. Claro, sempre. O coche propio ou o coche e coches propios. Coches propios tamén. Coches propios, coches municipais que son de uso compartido. Ahora, ademais, coas desinfeccións oportunas, tamén o aclaro. Son de uso compartido entre traballadores e concelleiros ou concelleiras. Como leva sendo, bueno, pues nos últimos anos non hai un coche exclusivo para o equipamento que hai, pois é tanto para ir ver unha obra, para ir pois levar e traer cousas. Bueno, pois e é o que se estuvo facendo e, por certo, o que se seguirá facendo. Nos queda todavía preparar as instalacións e xa lle adianto, as seguirán facendo os concelleiros na medida tamén das súas disponibilidades, e as concelleiros e concelleiras. Número 4. Durante la pandemia se da el incremento de usuarios de servicios sociales tanto de asistencia como de dependencia, algo comentó en la comisión informativa. Sí, hai un incremento de usuarios, non en dependencia, porque para iso habería que ter as altas da Xunta, pero supoño que vostede se refire ao servicio de axuda no fogar, e no servicio de axuda no fogar, sí, houbo altas. De feito, o Goberno decretou nos primeiros días que os servicios sociais eran un servicio esencial e, polo tanto, había que priorizar e dar altas no servicio a pesar de non ter a documentación completa no expediente. Eso foi o que se fixo e é o que se sigue facendo, ademais. Non é o habitual, pero neste estado de alarma se flexibilizan ou se cambian criterios e ademais con órdenes expresas. E efectivamente, en canto á prestación por emerxencia social, sufriu un incremento moi importante. Se restableció el servicio de reparto de alimentos de Cruz Roja y le rogamos revisen el lugar. Bueno, primero, si me parece contesto un comentario. Se restableció el reparto. Quere que lle... Sí, porque outro realmente es una... Pero non o quere comentar, porque senón o leo eu. Porque no es cuestión de no comentarlo, es cuestión de que si me contesta la pregunta luego le comento. Sí, está restablecido. Ya reparten. De todas maneras, hay hubo un pequeño atraso, ¿verdad? No. ¿No? Aquí houve un tema que se fixo a propósito precisamente porque estábamos en estado de alarma. Se restableceron dende o 12 ao 18 de maio. Claro. Antes, non poña esa cara porque precisamente o servicio se mantivo e moito mellor cos bonos municipais. Foi unha decisión técnica amparada pola Concellería e tamén pola Alcaldía, no que o xeito de traballar era moito máis cómodo, moito máis cómodo tanto para os usuarios como tamén para as traballadoras neste caso, que facendo a través dos bonos nos supermercados e sabendo que os alimentos de Cruz Vermella tiñan unha data de caducidade que non peligraba, obviamente, se non se tería renaudado de alguna maneira ese reparto moito antes, pois así foi como se estuvo traballando durante todo este tempo. A día de hoxe xa se repartiron esos alimentos, foron este luns, de feito, os voluntarios de Protección Civil foron os que nos fixeron o reparto despois de que lles pasaran os datos a traballadora social encargada do tema. Faltan 3 familias que preferiron vir a por eles e que virán nestes días. Pues una pena, porque le iba a decir yo, como no pudo avisar a la Protección Civil para que lo repartieran. Entonces, pero es que están repartidos. Ya, pero podían haber empezado antes. No, pero que non era necesario. ¿Por qué había que ter empezado antes? Pues del momento que se los ponen a disposición tampoco tiene mucho sentido almacenarlos. En otros ayuntamientos se entregaron. Pero en outros ayuntamientos traballan de outra forma, claro sí, e traballan de outra forma da que nós non estamos tampouco nese tema, bueno, é outra forma de traballar, deixémolo aí. Nós xestionamos
o reparto perfectamente, de feito pon vostede en dúbida tanto o lugar Eso que le iba a decir e ahora. claro, que si faga, pues, por Que favor, le digo, continúe. le rogamos revisen el lugar donde se Sí. almacenan, por si es posible mejorarlo, en su defecto sea Cruz Jabetazos quien se haga responsable del reparto, igual que se hace para otros ayuntamientos. Para Bueno, otros pois aquí non ayuntamientos. se precisa que Cruz Vermella se faga responsable do reparto. Si se continúa co servicio, que de feito hai incluso dúbidas de poder continuar de ter que seguir continuando con este servicio, pero si se continúa se fará coas decisións da técnica municipal e co voluntariado municipal que habitualmente está tamén botando unha man nesta xestión, pero que precisamente por estar estes días facendo outras labores de acompañamento foi polo que botamos man de Protección Civil. Bueno, el lugar donde los tenían almacenados... Pues ese é o lugar de sempre, é o baixo dos servicios sociais, é un lugar en donde sí que é o baixo. É un garaje. É un baixo. Hai vehículos e coches. É un baixo. Bueno, É un sí, baixo. que se usa para garaje. É un baixo, Llámalo como en donde se comparte tamén cos coches da Policía Local. É un baixo no que probablemente xa hai algún tempo que a concelleira ten ganas de facer unha obra de mellora e senón, a verdade é que o lugar máis cómodo precisamente para poder xestionar este tipo de fondos. Número 6. Al igual que se avisa de las conexiones de saneamiento, demandamos una planificación previa y pública de los asfaltados que se va a realizar en las diferentes parroquias y no el mismo día como se está haciendo. ¿Por qué no se avisa a los vecinos de las obras? Bueno, que as conexións a saneamiento non hai un aviso, así, unha comunicación e listo. O que hai é un procedimento administrativo que ao final remata nesa pequena obra, pero bueno, que é unha obra que é a da conexión. Polo tanto, as obras de asfaltado, como vostede di, pois, bueno, están perfectamente planificadas tanto por parte do Concelleiro de Infraestructuras como da empresa e do técnico director de obra. Na medida do posible se sinaliza días antes. Sabemos que puntualmente un tempo atrás precisamente neste estado de alarma cando xa as empresas volveron outra vez a poder reincorporarse, houve un par de días en donde non se fixo, se lle lembrou a empresa a obriga de facelo e así o está a facer. La 7. ¿En qué fase se encuentra el inventario de caminos municipales? Pois mire, como xa máis ou menos comentei antes, a xestión municipal durante todo este tempo foi e é a xestión da crise. Polo tanto, non hai outros temas. Sigue sendo a prioridade. O primeiro é a saúde, como lle dicía antes, tamén da nosa veciñanza, agora a adaptación ás diferentes fases, tanto na terceira como é nesa nova normalidade. Polo tanto, hai trámites municipais que van a ter que esperar. No caso do inventario de camiños o tiñamos avanzado moitísimo co tema das comprobacións e tamén por parte do técnico das alegacións, pero sí que é certo que dende que dende que se decretou este estado de alarma, o tempo físico é exclusivamente para todo isto. Non hai tempo todavía para retomar esos expedientes. E el plan general? O mismo, lle contesto o mismo. No tema do plan xeral se avanzou un pouco na modificación de normas, en donde pode que nos falta unha autorización aí da Xunta que teñen que aclarar e que ao mellor eso sí que poida vir a pleno. En todo caso, estarán vostedes informados con tempo de abondo. 9. Un avance en las obras de saneamiento de Visoi. Non entendemos moi ben esta pregunta, porque o saneamento en Visoi o que se refire ás obras municipais, aos colectores de saneamento están xa executados na súa meirande parte. Entonces, se o que se refire son as conexións que teñen que solicitar os veciños, vale? Si se refiren a eso, van moi lentas. De feito, igual que no resto do Concello hai execucións subsidiarias, seguramente se terán que acometer varias en toda aquela zona. Estuveron paralizadas durante todo este tempo e a partir do luns que comenzan xa de novo a computar os prazos administrativos e é cando se pode volver a exixir esas execucións subsidiarias, volveremos outra vez a lembrar xa, pero xa con unha obriga de execución subsidiaria. A día de hoxe o que hai é unha entrega dunha notificación, unha comunicación, entrega, vale, un buzoneo de feito informativo,
Agora viría algo que non se puido facer, que é unha carta, unha comunicación onde xa se establece un prazo de 15 días para facer a solicitude. E a terceira xa é a execución subsidiaria, pero que pasa que nos vimos privados neste tempo de poder facer esas comunicacións. E ademais sí que van aí para adiante. é moi importante que se fagan esas conexións porque parte do POS adicional do 2020 eran precisamente asfaltados nesa zona, e se non queremos que se teña que retrasar despois moito a execución do contrato, como pasou de feito co do 2018, que por culpa das conexións que non estaban feitas, pois, bueno, é importante tamén que na medida do posible sexan os veciños os que fagan as solicitudes, que a verdad axiliza moito. Bien, la número 10. ¿Hay algún avance en la previsión de inicio de las obras de saneamiento en Louvre? Como xa lles temos avanzado en infinidade de veces antes da licitación da obra, é preciso aprobar o Plan Especial de Infraestructuras, que é o que está ahora mismo en riba da mesa, e todavía están a chegar os informes sectoriais. Feito, neste mes, en maio, o outro día, fai 15 días, ainda chegou un informe. Non conta todavía con toda a documentación para poder aprobarse ainda definitivamente, e faltarían tamén a resposta tamén ás alegacións feitas polas veciñas. Bien, ¿tienen ya todos los bombeos ubicados en la red de saneamiento en uso, energía eléctrica, o seguimos retirándolos de forma periódica? ¿Alguna previsión? Pois todavía se están a retirar 2 porque hai trámites que están todavía en vigor. Fenosa non pode facer a obra porque todavía faltan autorizacións sectoriais. No que compete a nós, ao Concello, está todo axilizado, pero a verdade é que este é un tema que desespera enormemente. Por falta da tramitación, tanto por parte de Fenosa, que foi lento, que sempre é moi lento, e agora, pois, porque todavía faltan esas autorizacións, en algún caso, bueno, pois porque ou ben dependían de Augas de Galicia ou ben de Patrimonio, é dicir, non é votar contra outra administración ni moito menos, é dicir, son esas autorizacións que fan falta, e se xa ainda encima, pois, Fenosa o retrasa, pois con máis motivo todavía. Por máis que insistimos prácticamente todas as semanas. ¿Cuándo tienen prevista la limpieza de fincas municipales? Pois están limpando, pero tamén lle lembro, e non é por repetir outra vez, pero sí, seguimos en estado de alarma e se suspenderon os prazos para a xestión da limpeza da biomasa. Poden comprobar agora xa no DOGA do 29 de abril como os prazos en voluntaria agora están estendidos ata o 16 de xullo. Bueno, aínda así, o que compete ás fincas municipais, intentaremos non agotar os prazos, pero sí que é certo, entendemos tamén a preocupación dos veciños tamén, que, bueno, que con máis motivos están insistindo, se lles trata de explicar que non é o prazo do 31 de maio, como é habitual, os veciños teñen dereito, pois, a agotar os prazos hasta o 16 de xullo, como lle dixen, pero, bueno, en canto ás fincas municipais trataremos non agotar ese prazo. ¿Hay algún avance en las obras de la rotonda de Ísamo? No, nestes 2 meses ninguna novidade. ¿Cuándo tienen pensando ejecutar la obra de contención de taludes en el Regueiro? O Concello nunca, vamos. Bueno, o Concello non vai a executar esa obra. Bueno, Esa obra... ¿se les ha comunicado cuándo se va a ejecutar? No. Tiñamos prevista unha xuntanza precisamente o día que se decretou o estado de alarma, unha xuntanza que xa tiven que anular, e moito me temo que, bueno, o galla que non, pero que os fondos estatales que poderían estar, pois, bueno, non reservados porque todavía non había consignación para isto, pois que agora, pois como en tantas obras estatais ou da Xunta, pois que se teñan que destinar a xestionar a crise xa económica que nos vai vir a partir de agora, e, bueno, que xa temos. ¿Se está revisando el correcto funcionamiento de las depuradoras de Bergondo? ¿Se modificaron parámetros para el tratamiento de aguas tras la enfermedad? Sí. A ver, Augas de Galicia continúa auditando mensualmente o funcionamento da EDAR de Miodelo e Gandarío, que isto xa é unha cuestión que fai, xa digo, mensualmente, e o seguiu facendo, coa valoración positiva.
e a maiores o laboratorio que é a entidade colaboradora da administración acreditado pola ENAC visía o cumprimento das autorizacións de vertido de todas as edades, así que os controis deron resultados conformes durante as fases máis duras incluso do confinamento. E con respecto á segunda parte, leo textualmente pois un comunicado de Viacua. Viacua estableceu medidas operativas especiais para garantir o correcto funcionamento das instalacións do servicio de augas durante o confinamento, mantendo as operacións precisas e turnos co persoal de apoio confinado listo para actuar en calquera momento. Todos os controis internos deron resultados conformes. Os estándares de protección empregados actualmente en Viacua, reforzados con EPIs, higiene e desinfección para traballar de maneira segura con augas residuais, son adecuados e igualmente aplicables para a protección fronte ao SARS-CoV-2, en no que se requiren cambios adicionais nin específicos debido á posible presenza deste nas augas residuais. As probas realizadas aos traballadores previamente á finalización do confinamento parcial establecido confirman a non existencia tampouco de ningún positivo. Viacua neste caso tomou medidas quizá 3 semanas antes incluso de que se decretase o estado de alarma. E a maiores foron chegando comunicacións da Xunta de Galicia en donde se nos daban consellos, directrices, como por exemplo o peche da auga de Villa, e además recordo que era na mesma comunicación tamén sobre como actuar nas depuradoras, e se foi executando todo conforme se indicaba, claro. Como va el proceso de regularización e adaptación á normativa de los cementerios? Tiene pensado ampliar alguno? Pois non hai ningún proceso iniciado, polo tanto non vai a ser nos próximos meses, xa yo digo. ¿Se va a dotar los locales sociales de elementos higiénicos como hidrogel, desinfecciones más continuas? Xa están dotados con hidrogel e en canto á limpeza, tanto nos locales como no resto das dependencias municipais, pois hai que adaptar os contratos ás exigencias actuais e ás futuras. De feito, é un contrato que ten que volver a sair a licitación, que xa estaba previsto tamén que saíra a licitación xusto no momento de que se decretou o estado de alarma, e que a propósito paralizamos porque obriga, non está todavía prorrogado ni moito menos, pero si nos obriga a repensar o prego de condicións dado o momento actual no que estamos, e establecer outras condicións diferentes no próximo prego. Aunque estemos en estado de alarma, ¿es necesario a limpieza como antes nos centros sociales? Si é necesaria? A ver, se suspenderon algúns contratos, pero sí que é certo que dende o primeiro día o criterio que se seguiu foi de que ningún contrato tivese a suspensión que causase despidos nos e nas traballadoras. Ningún contrato, tanto cultura, deporte, servicios sociais, limpeza, etc. Por un lado, eso. Por outro lado, aínda que non se estuvese xestionando e facendo uso de determinadas instalacións, entendimos que era conveniente, ademais, seguir facendo para non acumular cousas que non se debían tampouco acumular, e que, polo tanto, sí, que se seguisen limpando tanto centros sociais, escolas unitarias. De feito, as escolas unitarias en outros concellos e en outras administracións se paralizaron contratos e ora se teñen que volver a iniciar. Aquí non se fixo, porque considerábamos que, ademais, en algún caso, o que fixemos foi reordenar tamén persoal que non tiña tanto traballo en determinadas dependencias, como pode ser aquí na Casa Consistorial, e que tocaba reforzar, poño, por exemplo, o centro de saúde, tamén a través de directrices tamén do Sergas, é dicir, que, que se fixo un pouco, no caso, en algún caso concreto, unha reorganización de traballos. Pero o que dixemos foi, en un momento, tamén é certo, ninguén contaba con que fora 2 meses ao principio, que era bon momento para poder facer limpiezas xerais, unhas limpiezas máis a fondo, que en moitos casos tamén son necesarias, que están previstas xa no prego, non? Pero que de todas formas, extraordinariamente era o momento de poder facelas. ¿Existe algún tipo de planificación para las playas del municipio para este verano por causa da enfermedad?
Bueno, pois a ver, as recomendacións e directrices que van saindo agora e que teremos que esperar tamén a ver como se siguen abordando, o fan complicado. Estamos traballando sobre todo en ver no tema de limpieza e desinfeccións, eso sí, ver como se o contrato actual pois o temos que, bueno, pois adaptar a esas exigencias. O tema do control do aforo o vemos máis complicado así directamente, entón todavía non temos adoptada unha decisión aquí como no resto dos concellos que ven vostedes que hai por aí un pouco de todo, non? Bueno, pois non é por mirar para a señora concelleira, me parece imposible controlar o aforo na praia do Regueiro, non? Pero bueno, que xa non sería esa a mellor a que teríamos que controlar neste sentido, pero moi complicado. De todas formas, como todavía están saindo normativas, recomendacións, directrices, bueno, veremos se hai algunha que se poida adaptar ao noso concello, bueno, pois para facer tamén as praias un pouco máis seguras, senón creo que tamén vai a depender moito da responsabilidade individual de cada un de nós, porque o gasto, non olvidemos que o gasto pode ser tremendo, o sea, entonces hai que valorarlo. Primeiro de todo está claro que está a saúde, pero bueno. La Xunta creo que va a poner a disposición unha... Por ahora non temos máis información que a que saliu en prensa, entonces non podemos valoralo. Porque me temo que están tamén un pouco pendientes de saber cuántos concellos estarían interesados para saber como lo desarrollan. Temo que está por aí las cosas. Podería, non o sei, todavía ninguén se puxo en contacto con nós, non temos ningunha información a maiores, máis que, insisto, o que saliu en prensa podía ter incluso sido de xeito informal, a través de algún correo ou a través da FEGAN que nos bombardea estes días, agradecida ademais tamén a información de todas as administracións, pero deso todavía non hai nada. Entonces, bueno, pues por eso preferimos ser un pouco cautos, vamos. En el parking del Pedrido, sitio habitual de parada de caravanas, ¿se va a proceder a recomendar delimitación de separación de las mismas? A ver, é que aquelo xa non debería ser nin siquiera un parking, nin de coches, nin de caravanas. Entonces, si estamos falando dun espacio que é dominio público terrestre, que é unha zona verde e que a tendencia é que desapareza como aparcamiento, pois como parking, pois bueno, e que se non fose isto, probablemente teríamos algo executado para este verano, pois, bueno, non está por aí a solución de separar, que ademais, insisto, as caravanas poden aparcar, pero non poden estender as ventanas, nin as portas, nin as mesas, nin nada polo estilo. Eso non é un lugar habilitado para caravanas. Bien, ante la inminencia apertura culto en las parroquias, ¿podrían adecentar delante de las iglesias? Bueno, pues diante das igrexas nos espazos públicos se limpará como no resto, pero igual pasa coa apertura do culto, apertura de espazos de recreo que van a requerir limpeza. De feito, a ver, estes días falei bastante co párroco de Bergondo e non foi das cuestións que me comentou, pero bueno, xa digo, nos espazos públicos como no resto se irá limpando na medida que se poida. Algún rogo pregunta máis? Pois rematamos a sesión.
de HDMI, ¿me puedo coger de ahí internet o no? En teoría sí, pero no lo tengo claro. Vale, puedo probar. Porque además no es un usuario de la red, entonces no. No, como la que tenemos abajo. Porque la de abajo que tenemos es por cable. La de local no, es por cable. Pero la que está aquí es la red de la Diputación. Ah, vale, vale. Entonces, no sé, el otro tiene una prueba con el portátil y al final me lío con unas cosas y no. Vale, bueno.